Boas tardes a todos e a todas. Antes de dar comezo, facemos un minuto de silencio. Comezamos, entón, esta sesión ordinaria da Corporación Municipal coa seguinte orde do día. A primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrado o 24 de febreiro de 2026 e da sesión extraordinaria urxente celebrado o día 10 de marzo de 2026. Alguna intervención? Pois considerámola aprobada. E pasamos ao seguinte punto, que é a resolución da alegación presentada a aprobación definitiva se procede da Ordenanza Fiscal número 23, reguladora da tasa por actividades e servizos de prerecollida, recollida e tratamento de lixo, nova tarifa locais sanitarios. Ten a palabra o señor Represas. Boa tarde. Traemos ao Pleno a aprobación definitiva da modificación da ordenanza da tasa polo servicio de recollida de lixo, que viña motivada posto que consideramos que había un agravame entre nos locais de uso sanitario que non se incluía unha tarifa que, por exemplo, podía graduar esta tasa en función ao tamaño dese local. O que estaba acontecendo é que unha clínica pequena de fisioterapia, de menos de 100 metros cuadrados, pagaba o mesmo que unha residencia de maiores. Entón, consideramos que hai unha horquilla moi amplia, non que aplicaba unha única tarifa que non era progresiva neste caso. O que se fixo foi introducir unha nova tarifa basándose na graduación de outras tarifas en función aos metros cuadrados do inmoble, é o que iso someteuse a exposición pública. Nese período presentouse unha alegación por parte do compañeiro do BNG, José Carlos, e proponse a súa desestimación e tamén decir unha cuestión que se comentou na comisión informativa do Partido Socialista, que referiron que eles habían presentado unha alegación e que non estaba incluída neste expediente, unha alegación que fai alusión, que solicitan a definición dunha tasa para as vivendas específica para as vivendas de uso turístico. Pensamos que fora un erro por a parte da tramitación, posto que un despiste, non se incluiu esta alegación, pero despois o confirmalo coa Secretaría Municipal, co Departamento de Secretaría, confírmase que a alegación entrou fora de plazo, é dicir, entrou o mesmo día que se publicou a aprobación provisional e o tempo empeza a contar dende o día seguinte á publicación da ordenanza. Independentemente diso, isto foi presentado o día, a publicación no boletín foi, creo que o día 26, non? 27, e a alegación entrou o día 27, e o período ábrese a partir do día 28. Por tanto, por iso non estaba incluída no expediente. Independentemente diso, dentro do Goberno Municipal non somos partidarios de
introducir esta taxa de uso turístico porque a produción de residuos nunha vivenda é o mesmo. Seguirán vivindo as mesmas persoas durante o mesmo tempo. Non é asimilable a unha casa de turismo rural que ten outro tipo de servicios que xeneran máis produción de residuos. Independentemente diso, quería entrar a analizala, pero quería tamén explicar por que non está incluída de xeito formal no expediente. Así que o que traemos é a proposta de, primeiro, desestimar a alegación presentada contra a aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal, por tanto, en segundo lugar, a aprobación definitiva, e terceiro, publicarse o texto definitivo para a súa entrada en vigor. Moitas grazas. Sí. Sí. Por cuánto? Sí, sí, sí. Pois continuamos co pleno. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, boa noite. Bueno, antes de empezar, queríamos, de Botaneras en Común, facer unha reflexión, non? Unha reflexión de que este espacio político quedou sin representación durante 4 meses e quedou sin representación porque o sistema político actual non está preparado para os coidados. Non está preparado para os coidados porque non permite sustituir concelleiros e concelleiras, porque para que aquí pudera haber outra persoa, pois eu teria que ter dimitido, que non teria sido mala opción para algún de vos, pero Botaneras en Común pois reflexionou que non. Dito isto, creo que debemos de facer unha reflexión como sociedade de por que nas corporacións municipais somos maioría os homes. Un exemplo claro é o goberno que temos enfrente, que hai 8 homes por 4 mulleres, unha compañeira tuvo que dimitir tamén por motivos persoais, que non vamos a entrar a profundizar, pero creo que debemos de reflexionar sobre isto, porque se os homes e as mulleres queremos coidar en igualdade de condicións, creo que a política ten tamén que facer un exercicio de permitir isto. É imposible conciliar a vida familiar coa vida política, ou polo menos é imposible para aquelas persoas que intentamos corresponsabilizar. Intentamos, porque non sempre o conseguimos. E eu creo que é fundamental entender isto. E Botaneras en Común esta política por isto. Esta política para transformar tamén estas realidades, para visibilizar que os ritmos neoliberais que impregna o sistema económico son incompatibles con coidar. Hoxe vamos a falar de escola infantil, pero eu creo que debemos de falar de coidados de forma en xeral. E creo que debemos de colocar o foco aí, porque hai que coidar a menores, pero hai que coidar a maiores, pero hai que coidarnos, pero hai que darlle o botón de pausa, e vamos a falar tamén de saúde mental, e eu creo que se non reflexionamos sobre isto, estaremos mandando unha mensaxe tremendamente equivocada. É unha lástima que o sistema legal non permita sustituir concelleiros e concelleiras de forma puntual, e é unha lástima que o sistema político non sexa exemplo para poder conciliar vida familiar e política. Dito isto, porque non queríamos deixar pasar a oportunidade para reivindicar tamén esta realidade, o modelo de xestión do lixo do goberno é o que é. É un modelo de xestión baseado no lucro dunha multinacional, baseado nun sistema que non é do século XXI, nun sistema que non prioriza ou que non fomenta a reducción, a reutilización e a reciclaxe, sino que fomenta un modelo de que,
bueno, vamos a loitar por un contenedor na porta da casa. E eu creo que hai que cambiar. Dito eso, o concelleiro de Facenda non explica todas as alegacións que se fixeron, non entra a profundizar en todas as alegacións que se fixeron, simplemente entra a afondar na que eles consideran necesario. E sobre esa, unha pregunta, concelleiro. Por que temos en conta o tamaño e non temos en conta o beneficio? Por que temos en conta o tamaño e non temos en conta outro tipo de variables? Os usuarios e as usuarias que usan ese servizo? Porque, claro, o tamaño é unha variable, pero aquí pode haber un negocio millonario que genera moitísimos residuos e estar en 20 metros cuadrados. Eu creo que habría que analizar outras cousas e habría que afondar nese análise. E non se dá resposta. E parte da alegación que fai o compañeiro iba un pouco por aí. E non se dá resposta a eso. Eu creo que esa é a profundidade política que podemos dar a isto. O resto son cuestións técnicas. Entonces, bueno, si pode dar esa resposta, o agradecería. E o que tamén agradecería é que se nunha comisión informativa se nos dice que hoxe pode vir un punto de urxencia, que se digne vostede a decirnos que non vai a vir. Simplemente eso. Por lealdade institucional e por favorecer esa conciliación da que falábamos ao principio. Que as distancias ideolóxicas non permitan, polo menos, o respeto institucional que se debe dar nun órgano como este. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, hola, moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, nos non vamos a profundizar na alegación presentada polos compañeros do UNG, porque serán eles quen explicarán e quen defenderán. Nos estábamos en liña co que eles propuñan, e sí que, bueno, pois de alguma maneira vamos a falar da, bueno, pois da que nós, por un erro de anticipación, colocamos antes de que se abrise o plazo, bueno, nese vamos a decir, tratamento de respeto institucional tamén podía entrar de que se comentase algunha cousa cando era un tema que aparte había saído no pleno, que habíamos comentado, e que ustedes eran coñecedores que nós íbamos a presentar algo relacionado con este plantexamento que está relacionado con as vivendas de uso turístico, pero, bueno, non obstante, evidentemente, é renoso e, por lo tanto, nós temos que asumir o que non o fixemos correctamente. Pero vostedes tamén xa acaban de decir claramente que non están de acordo co fondo e que non están de acordo con que unha vivenda de uso turístico no Concello acabe pagando como un veciño máis, pero unha vivenda de turismo rural, que ao final non deixa de ser ocupada por persoas que visitan ou que por outros motivos están no Concello, si teñan ese gravamen a maiores. Bueno, parecenos totalmente injustificado que non se poida defender que se trate de alguma maneira de gravar unha actividade económica, pero evidentemente eso probablemente o mellor choca co debate de fondo, e é que vostedes están a favor de que exista vivenda turística e si pode ser hasta desregulada, que é o que pouco a pouco está florecendo no noso Concello. A emenda era clara para, de alguma maneira, unha actividade que é económica, que evidentemente habrá que regular e que si evidentemente hai un beneficio que utiliza a súa vivenda como vivenda de uso turístico, pois terá que pagar como un negocio que ten pois outro tipo de actividade. E vostedes queren despachar como que, bueno, se aí viven os mismos, non, os mismos non viven. Aí vive cada día ou cada certos días persoas diferentes cunha maneira de xestionar os residuos ao mellor incluso pouco eficiente e gravosa para o noso Concello. Pero vostedes pois non queren entrar e xa non é só que a alegación haya sido un erro noso, haya entrado non dentro de plazo, sino que vostedes o que nos parece ainda máis preocupante é que están en desacordo en que gravemos a unha actividade económica que, polo tanto, ten un beneficio para aquelas persoas que se están xa non entrando e non querendo entrar, porque o tempo é o que temos, no que supón a proliferación de vivendas de uso turístico para o mercado tensionado de vivenda que temos, onde a veciñanza non pode acceder a uns alugueiros asequibles debido a que esta é unha actividade que tamén está tamén influindo na tensión dos precios do alugueiro no noso Concello como no conxunto do país. Por lo tanto, lamentar que non se queira ver esta realidade que está entre nós e, evidentemente, non podemos estar de acordo con esa postura que plantexa o Goberno. Por agora, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben,
En decembro de 2025 xa aprobamos nesta mesma Corporación Municipal a aprobación inicial desta ordenanza que regula a taxa do servicio de recollida e tratamento do lixo. O BNG, dende logo, non estaba de acordo daquela porque era un procedimento que naceu ás presas e incorporando modificacións das tarifas e tramos sen a suficiente justificación técnica. O seu goberno rematará hoxe aprobando a taxa do lixo dun xeito totalmente arbitrario, porque non se trata dunha mera actualización do prezo deste servizo básico para a veciñanza, senón que o que van é facer recaer a maior carga fiscal sobre determinadas actividades económicas, sen rigor e sen dar as explicacións técnicas de por que se establecen uns tramos nunhas e noutras non, por que se aplican determinados criterios só a algúns sectores e non o conxunto, e cal é a relación real entre esas novas tarifas e a xeración efectiva ou potencial de residuos, que debera ser o principal criterio para a aplicación dun novo modelo da taxa, pois animar a veciñanza a reciclar máis e a reducir o volume de residuos que xeramos. Xa fixéramos esta crítica anteriormente e, de feito, presentáramos unha alegación á modificación da ordenanza aprobada no 2024, onde este goberno local das dereitas subira ni máis ni menos que un 85% a taxa de xeito lineal, sen ter feito un estudio serio e riguroso da distribución dos custos entre as usuarias e obviando o número de residentes por vivenda, a superficie, por exemplo, o valor catastral ou esa xeración de residuos contravindo o principio de que quen contamina paga. Este goberno o único que fixo daquela foi actualizar o mesmo sistema de tributación e ampliar os recursos do Concello, iso sí, para poder asumir o custo deste servizo. Despois de ter pasado por este trámite, traen vostedes agora esta ordenanza na mesma liña e coas mesmas mañas. Volven modificarse tarifas sen ter unha motivación individualizada e verificable dun xeito discrecional e pouco sustentado, incompatible co rigor de un expediente tributario e pasando por riba da obriga legal de ter un sistema tarifario xusto, diferenciado e coherente coa xeración de residuos. Vostedes neste expediente non demostran con datos, estudos e cunha metodoloxía comprensible por que se adopta uns criterios e outros non, deixando a norma nunha situación de inseguridade xurídica. E polo que, dende o BNG, instamos a que se revise esta modificación da taxa do lixo para motivar, como corresponde ao expediente, segundo a normativa, e que calquera alteración das tarifas se fagan dende a transparencia, con criterios coherentes e cunha base legal técnica real, contrastable e non arbitraria. Porque non todo vale. Non se trata tan só dunha taxa. Aquí se está xogando o respeto á cidadanía, a seguridade xurídica e os principios mínimos de xustiza tributaria. Nada máis de momento. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Represas. Sí, señora Fernández, vou a empezar como vostede rematou. Hai que revisar este expediente para aplicarlo segundo a normativa. Vamos a falar de normativa. Entón, segundo a normativa, hai unha lei que afecta a todo España, aprobada por este goberno actual, o goberno de España, no ano 2022, que daba 3 anos a todos os concellos de España, a todos, para igualar, o sea, para aplicar o coste íntegro do servicio de basura a través das tarifas aos veciños. Iso é así. Entón, se vostede reclama tanto rigor normativo, por que non o fixo vostede nin iniciou un mínimo estudio? Pero por que non o fixo? Sí, no 22 e no 23. Que? Non o fixo porque estaba moi ocupada, non? Estaba moi ocupada. Sí. Sabe como fixo coa tarifa de auga, non? Unha subida diferida. Firmo hoxe que vai a subir o recibo dentro de 4 anos, pero firmo hoxe. Sube dentro de 4 anos. O que este dentro de 4 anos tendrá que subilo. Pois isto fixo o mesmo. Cosa que non firmou. Aquí firmaron en Madrid o goberno, dixo, no ano 2022, tedes hasta o ano 2025, todos os concellos de España, para aplicar o coste íntegro do servicio de recollida de lixo a todos os veciños a través do recibo. Iso que puña, en todos os concellos de España. Mira que lle pasou ao seu goberno aí en Cangas, non? Ou se olvidou diso? Mal.
Entón, non veña a decir que pídenos a nós que revisemos o expediente segundo a normativa. Pois fixeronlo vostedes. Este goberno cando chegou, volve a insistir, todos os contratos grandes caducados, agua, lixo, servicio a axuda a domicilio, todos. Entón, bueno, non fale vostede de xestión. Aos señores ao Grupo Municipal do PSOE remato dicindo que a gran diferencia este goberno municipal, se viene aplicando así últimamente, que aplica esta tasa da basura en función, no caso de negocios, en función ao imposto de actividades económicas que ten declarado na súa actividade económica, o EIAE. Ben, pois, as vivendas turísticas non teñen, na maioría dos casos, un imposto específico de IAE que si teñen unhas vivendas de uso rural. Entón, iso tamén dificulta a súa aplicación, porque hai que ser xustos no que se aplica. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. Ben forte hoxe, concelleiro. Empeza... El fai pouco ejercicio de reflexión, porque el todo sabe e todo entende. Pero non é capaz de reflexionar sobre o verdadeiramente importante, e que as veciñas e os veciños lle suben os impostos e as tasas. Esa é a realidade. A realidade é que os aladíes do neoliberalismo, os aladíes de que están en contra dos impostos, os aladíes de non sei que, máxima de que pagar impuestos, non sei que, el Estado nos roba, Pedro Sánchez, non sei cuánto, todos os que estáis convertindo en morralla. En morralla. A realidade política suben os impostos sin ter en conta nunca, xamais, a fiscalidade progresiva. Que curioso. Lle suben os mesmos impostos a Amancio Ortega que a unha persoa que cobra unha risga. Pero deso non entramos a valorar, porque eso non interesa, porque eso é política de altura. Porque eso é política. A Regino. Se non lle gusta a Amancio Ortega ao público, a Regino. Lle suben os mesmos impostos a Regino que a persoa que cobra unha risga. E esa é a realidade do goberno da dereita, que deso nunca quere falar. Nunca quere falar. Fala de non sei que, de que tal, non sei cuánto, la culpa é de Pedro Sánchez, todo o rato. Pero non falamos de que a normativa do Estado español que ven impregnada dunha normativa da Unión Europea o que fala de cambiar o modelo. Que en Europa levan décadas cambiando o modelo. Pero somos europeos para o que queren. Que pasa? Que en Europa, ao mellor, as multinacionais de xestión do público, ao mellor, non o sei, en algúns países igual non teñen tanto poder. Dille tú a FCC que lle faz un contrato a medida. Por certo, concelleiro, quen gañou o concurso? Xa non gañou ni FCC, solo se presentou a FCC. Somos adivinos. Non é que sexamos máis listos, nos levamos meses dicindo que iba a ser FCC, pero non porque sexamos máis listos, porque sabemos como funciona este chiringuito. E deso nunca fala o concelleiro. A eso nunca responde o concelleiro. Pero quen vai a ver todos os meses, ou cada 2 ou cada 3, a auga, o lixo, o icío, ata as bodas aumentadas, son os veciños e as veciñas. Hai propaganda, caciqueo e todo o que queirades, pero creo que hai cousas que a propaganda e o caciqueo non pode cambiar. E esa é a realidade, e a eso nunca respondedes. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, bueno, concelleiro, evidentemente este non é o pleno para falar da subida da tasa do lixo, pero é vostede quen recurrentemente saca o tema a colación de que a culpa é de todo o mundo menos vostedes, pero que en realidad subiu a tasa foron vostedes. É o que sempre ocultan na tasa do lixo é que detrás da subida que se produxo generalizada en Galicia está o tasazo de Sogama e do modelo de Sogama de incineración en vez de reciclaxe. Esa é a realidade. E quen xestiona a Sogama? Unha entidade público-privada, a Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular. Esa é a realidade, por moito que vostedes a queiran negar. Evidentemente, despois hai unha consecuencia nos concellos, pero é unha consecuencia por a política que vostedes levan a cabo con respecto á xestión dos residuos no noso país. Esa é a realidade, e non a queren admitir. E cando falamos da subida de impostos, a tasa de Sogama é de Pedro Sánchez, o contrato de auga é dun convenio que asinamos o goberno anterior, o IBI non sabemos de quen é a culpa, nunca explicaron, pero subiron un 25% as persoas do noso concello, as bodas, como se decía, e outros moitos impostos que subiron, evidentemente. Logo así salen as cuentas, claro, así van a facer, incluso presumen de que van a facer saneamento, incumplindo a súa propia palabra, pagado coa tasa da auga que é o que vai a subir e, polo tanto, a suba dos recibos. Esta é a realidade da que vostedes queren ocultar baixo a propaganda que fan permanentemente.
E con isto remato, señores do Goberno. As vivendas de uso turístico son unha actividade económica. E, polo tanto, no, evidentemente, para vostedes non o son. Son unha actividade económica. E, polo tanto, o que vostedes teñen é que preocuparse de que unha actividade económica, que ao final está se beneficiando dos recursos da veciñanza deste Concello, pague en función á súa actividade. E se vostedes consideran que os pisos de uso turístico non son actividade económica, pois, bueno, xo dicen todo, está claro que con vostedes non vamos a poder contar para porlle freo a unha actividade que realmente está perxudicando claramente o conxunto das veciñas e veciños deste Concello que queren vivir nunha vivenda digna a precios asequibles. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Represas. Está claro que a normativa que usted citou me parece ben, di que hai que repercutir o custe íntegro do servizo nas persoas usuarias, está claro, pero non di que teña que ser de xeito arbitrario, nin tampouco di que haya que facelo o primeiro día, que pensa que vostedes iban a topar todo feito, que querían vir aquí de excursión. Pois non, algo terán que traballar tamén, digo eu, que algo terán que traballar tamén. Ben, usted o que é un falabarato político, porque ao final o que quen repercutiu o 85% de subida na tasa anterior foron vostedes, verdad? E quen están agora subindo excesivamente e de xeito irregular, a toda a veciñanza e a todos os negocios tamén son vostedes. Non é o BNG, é o Partido Popular e o Goberno que o acompaña, das dereitas. Eso é o que, en resumidas contas, é o que acontece. Non é o Bloque Nacionalista Galego. Ben, a nosa posición foi clara desde a primeira modificación xa da tasa e, bueno, queda respaldada tamén por unha sentenza que acaba de salir o día 20 deste mes do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid con respecto á tasa que, por certo, foi creada no 2024, adaptada no 2024, tampouco no 2022, de un Partido Popular, verdad, do señor Almeida. Ben, pois esa sentenza moi clara é que considera que o informe técnico económico non pode ser excesivamente xenérico sin limitarse a ofrecer o resultado final da metodoloxía empregada, porque iso impide controlar que o reparto do custo do servizo sexa racional e será indefensión nos contribuintes. Ben, a anulación desa tasa fiscal no Concello de Madrid pois deixa un escenario de enorme inseguridade xurídica e obrígalles a defenderse nos tribunais que poden forzar a que toda esta normativa se teña que refacer e incluso a devolver as cantidades cobradas. Polo tanto, unha ordenanza mal motivada non só é injusta, senón que tamén pode acabar, bueno, pois sendo un problema para o propio Concello. Así que esta ordenanza pasa exactamente igual coa de Pontareas, é injusta e, ademais, pois pode acabar sendo un problema económico, administrativo e tamén judicial para o propio Concello. Así que o que propón o BNG é que a revisen, que a retiren, que a revisen e a traian co soporte económico, co informe económico que corresponde, técnico económico. Así que imos votar en contra. Para turno de peche ten a palabra o señor Represas. Bueno, vaya por diante, que igual parece que este goberno quere subir a tasa a basura. Igual parece iso. É unha imposición legal que quen gobernara tiña que executar a subida. Isto é unha realidade. En Cangas goberno BNG, en Pontareas goberno PP, en Santiago goberno BNG, en Bilbao goberna, creo que PNV. Ben, isto é unha realidade ou non é unha realidade? Sí, comparamos con Cangas, podemos comparar. Sí, cando queira. Facemos un pleno monográfico, se quede, e comparamos. E pecho, señora Fernández, non mezcle, se yo dixen moitos plenos, non mezcle nin intenten ganar. Non intenten ganar. O que pasou en Madrid foi que, efectivamente, lle tumbaron o Concello unha ordenanza, como pode pasar neste Concello perfectamente, a consecuencia dunha lei que obliga no ano 2022, danos 3 anos os concellos para aplicar esa subida da basura, intentando que a subida sea por xeración individual. Iso é moi difícil de implementar, moi difícil de implementar. Nada máis. Moitas grazas.
Simplemente para aclarar a distinción entre vivenda de uso turístico, vivenda turística ou apartamento turístico ou a casa de turismo rural, as vivendas de uso turístico fan na declaración no IRPF por rendimento de capital inmobiliario e asimilado al alugueiro. Entón, estamos a falar de que son residencias, vivendas particulares que se alugan e por iso a tasa non varía. Outra cousa son as vivendas turísticas que non ten nada que ver con iso, teñen que cumprir unha serie de requisitos, casa de turismo rural, hoteles, etc. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación inicial se procede do Regulamento de Organización e Funcionamento da Escola Municipal de Pontareas. Ten a palabra o señor Represas. ¿Sí? Ah, e la señora Plana, perdón. Sí. Ten a palabra a señora Plana. Boas tardes. Como comentamos onte, o día das comisións, traemos aquí a proposta ao Pleno para a aprobación do novo regulamento de réximen interno da Escola Infantil Municipal de Pontareas. Non son isto. A Escola Infantil Municipal de Pontareas constitúe un servicio público esencial de carácter educativo e social dirixido á atención integral da primeira infancia e a conciliación da vida familiar e laboral das familias do municipio. Actualmente está vixente un regulamento que data de xaneiro de 2006, resultando na actualidade obsoleto e insuficiente para dar resposta á realidade normativa social e organizativa actual. Desde a súa aprobación, producíronse importantes cambios que fan imprescindible a elaboración dun novo marco regulador, entre os que destacan a aprobación da nova normativa estatal e autonómica en materia de educación infantil, servicios sociais, igualdade e protección da infancia e seguridade, a implantación do réximen de gratuidade da atención educativa de 0 a 3 anos, a evolución dos modelos de atención á infancia centrados na inclusión, na atención á diversidade e na participación das familias, e a adaptación aos procedementos actuais de inspección, rexistro e control administrativo, en particular no ámbito do rexistro unificado de entidades prestadoras de servicios sociais. É relevante a apertura da nova escola infantil municipal dotada dunha infraestructura moderna, accesible e adaptada ás necesidades actuais tanto do personal profesional como das persoas usuarias, que permite mellorar a calidade da atención educativa, as condicións de traballo e a prestación do servicio público. Polo tanto, é necesario dispoñer dun regulamento actualizado que regule adecuadamente a organización e funcionamento do centro, o uso dos espacios e servicios ofertados e as condicións de seguridade, saúde e benestar. O regulamento xa foi remitido á Inspección de Servicios Sociais da Xunta de Galicia para a súa evaluación previa, recibíndose con data do 13 de marzo de 2026 o informe correspondente coas correccións que era necesario incorporar e, unha vez incorporadas estas correccións ao texto, a directora e a Conselleira de Benestar Social procederon a asignatura de proposta definitiva ao Regulamento de Organización e Funcionamento da Escola Infantil Municipal. Entón, a proposta é aprobar o regulamento, concluído o período de información pública, se se presentan reclamacións ou suxestións deberán resolverse estas incorporándose ou non ao texto do regulamento as modificacións derivadas da resolución das alegacións segundo decida o Pleno con ocasión da aprobación definitiva. No caso de que non se presenten reclamacións en relación coa aprobación inicial do regulamento do proceso de información pública, entenderase definitivamente de forma automática adoptado o acordo a tentón provisional. E o acordo de aprobación definitiva do regulamento co texto íntegro do mesmo debe publicarse para o seu xeral coñecemento no tabuleiro de anuncios do Concello no boletín oficial da provincia, tal como dispón o artigo 70.2 da Lei 7.1985 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local. Respecto ao texto que teñen na documentación deste apartado, revisamos o tema dos prazos da matrícula. Entón, propoñemos facer 3 cambios. Un no artigo 6, donde pon renovación da praza,
e pon o procedemento de renovación de praza levarase a cabo durante a primeira quincena hábil do mes de marzo. Imos cambiálo e poñer o procedemento de renovación da praza levarase a cabo durante a primeira quincena do mes de febreiro. No artigo 7, solicitude de praza de novo ingreso, prazo de presentación, documentación complementaria e emenda de efectos, pone que o prazo de presentación de solicitudes de novo ingreso abrirase durante a primeira quincena do mes de abril e constará o prazo de presentación das solicitudes de novo ingreso abrirase durante a primeira quincena do mes de marzo. E, o último, o artigo 12, matriculación do alumnado e documentación a presentar, pon que sen prexuízo dos recursos que procedan a formalización da matrícula realizarase na segunda quincena, en vez de maio, na segunda quincena de abril. Por lo tanto, adiantamos toda a tramitación dos períodos de renovación e de matrícula para coincidir co período de matriculación de outras entidades municipais. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, vou empezar polo final, agradecendo a concelleira que tiveran en conta esa apreciación que dentro de Ponteareas en Común pois comentámosla na comisión informativa, porque está sucedendo que moitas familias de Ponteareas nos víamos na obriga de non poder matricular as nosas criaturas en Ponteareas porque os plazos eran moi tardíos e arriscabas moito, non? Entonces tiñas que facer unha solicitude de praza ou ben nas Galiñas Azuis ou ben en entidades privadas. E continuo por aquí. Eu creo que era unha boa oportunidade para cambiar o modelo. É certo que isto é un regulamento base e o modelo se pode ir cambiando, pero eu creo que hai dúas cousas que quedan atrás. O primeiro é aproveitar que a nova infraestructura para aumentar as prazas. Na documentación que aparece no expediente sei que hai un intento de aumento de prazas que se denega. Era un intento que se intentaba aumentar 7 plazas e non se conseguiron. Estaría ben se podes explicar por que non se aumentan as plazas e nos quedamos coas 93. Cando en Ponteareas non conseguimos o dato exacto porque non están todavía actualizados e demais, pero se calculamos que aproximadamente pode haber entre 500 e 600 persoas nese rango de idades. Se temos en conta que o 0-1 é unha etapa onde maioritariamente non acuden á escola infantil, nos poderíamos quedar que a mellor estamos falando de que hai un 400% por riba das plazas. Isto é unha anomalía. É unha anomalía porque a etapa 03 ata non fai moito estaba entendida como unha etapa menor. E a evidencia científica e tamén a evidencia da socioloxía fainos ver que a etapa 03 é fundamental. E a educación pública se debe garantizar tamén na etapa 03. E agora mesmo o modelo do Partido Popular da Xunta de Galicia é a privatización absoluta do modelo 03. Se está vendendo como un éxito a gratuidade cando é unha privatización encuberta. Porque o que se está facendo é dar cartos a empresas privadas para que teñan escolas infantiles privadas financiadas con cartos públicos, en lugar de apostar pola xestión directa. Isto é o mantra do Partido Popular, é a esencia do Partido Popular e da dereita. Isto se está copiando en outras comunidades, moito máis neoliberais incluso, non? Se está vendendo como un grande éxito do modelo político do Partido Popular. Isto é tremendamente perigoso. E a mí me chama profundamente a atención que o goberno anterior non fora quen de dar conta e parar isto. Por que non se implementou a parella educativa? Por que non se implementou un aumento de prazas? Por que non se colocou na prioridade política a etapa 03? Por que non se apostou decididamente por esa etapa para garantizar o dereito dos nenos e das nenas a ser educados e educadas con garantía? Eu creo que isto é fundamental. Non é só para conciliar, é para educar. Porque nesa etapa é onde se genera o apego, onde se genera o vínculo, onde se generan os dereitos sociais, onde se generan os dereitos de socialización de xénero. En esa etapa se fundamentan os principios básicos onde se estruturan as persoas. Isto está demostradísimo desde fai moitísimos anos. Entón, eu creo que é unha oportunidade maravillosa para ter dado volta a isto. É certo que o regulamento permite poder avanzar nun cambio educativo, pero o que está claro é que a parella educativa non vai a ser unha realidade, porque queda claro neste documento, e remato xa, que vais a seguir apostando por un modelo de unha educadora por cada aula. E iso é un erro. É un erro porque a evidencia se nos dice que o modelo non está aí, está noutra realidade. Entón, bueno, é unha lástima. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Boa tarde, concelleira. En primeiro lugar, pois, agradecer a exposición que se trae.
Evidentemente, este é froito dun momento importante que vai vivir Ponteareas, que non é outro que a inminente inauguración dunha nova escola infantil, que vostedes venderán como un logro seu, pero que a realidade é que isto é un traballo do goberno anterior e un traballo de fondos Next Generation, dos cales vostedes se reían, do presidente Pedro Sánchez, que tamén contribuyen a poder financiar esta nova instalación. Logo tamén vou entrar no tema das plazas, porque, o Concello de Ponteareas en Común dá por feito que o goberno anterior non apostaba por un incremento de plazas. Dá por feito porque alguén igual deduce que nós pretendíamos pechar a actual escola infantil, cando a escola infantil pode ser perfectamente continuar coa súa actividade despois de facer as reformas que son precisas facer, que as cales non se podían executar porque evidentemente senón habría que pechar a escola infantil, e que agora o novo edificio daría a oportunidade de trasladar a matrícula a este novo centro e evidentemente reforzar e facer as obras necesarias para que o edificio actual reúna todas as condicións para seguir unha escola infantil, porque nós sempre tuvemos na mente ampliar a capacidade de resposta dentro do público, dende a escola municipal infantil para as nosas veciñas e veciños. Por lo tanto, non sei de onde se saca de que a postura do goberno anterior era crear un novo espazo educativo pechando o actual. Nós, polo menos, non era o noso criterio e aproveitamos, xa que sale agora esa exposición, si ese vai a ser o destino final. Nos agardamos que non. Esperemos que o goberno aposte por adaptar e facer as obras necesarias que foron requeridas e que vostedes puxeron aquí en alguna ocasión ao pleno de que estábamos incumplindo e que agora se van a poder facer sin perxudicar a matrícula e aos alumnos que disfrutan da escola infantil. Por tanto, é unha boa ocasión para que o goberno resposte a si isto vai a ser que nos vamos a quedar con as mesmas plazas que tiñamos ou si realmente isto vai a contribuir a servir este novo espazo para aumentar a nosa capacidade de poder dar unha educación de 0 a 3 anos en instalacións dignas e adecuadas, como vai a ser así coa nova escola infantil que próximamente imagino que se porá en funcionamento. Logo nós, evidentemente, trataremos, como vostede, trataremos de non cometer o erro que cometemos coa anterior moción, co anterior punto, de analizar en profundidade o regulamento e presentar aquelas melloras que se poidan traer. Vostede xa se fixo eco, e nós tamén saudamos positivamente que se escoite o que pasa nas comisións informativas e que se haya feito xa unha modificación en boche, porque evidentemente nós non contábamos con eses cambios hasta neste momento, pero tamén creemos que hai certas lagunas que se poden mellorar, que non é nada criticable, pero en canto ás listas de admitidos, ás listas de espera, como van a funcionar, logo falase dos baremos, os baremos... deixámoslo para a segunda intervención, porque se rematou o tempo. Moitas gracias, alcaldesa. Alguna intervención máis, señor Bouzo? Sí, boa tarde a todas e a todos. Estamos falando da escola infantil, estamos falando da educación infantil, un servizo, xa se ten comentado nas intervencións anteriores, que non debe ser só asistencial, senón que debe constituir un servizo educativo de calidade, que ademais sí que responda ás necesidades reais das familias, pero sobre todo que non deixe a ninguén atrás. Podemos falar do servizo, podemos falar do modelo, poderíamos falar moitas cuestións alrededor da escola infantil, pero vostedes hoxe traen aquí este regulamento de réxime interno, estas normas, ten rango de norma, non de ordenanza, señora concelleira, pero vostedes indican nesta proposta súa que é necesario este regulamento por diversas cuestións, non? E imos a centrarnos en dúas, en principio. A primeira, pola normativa, efectivamente, hai unha nova normativa en materia de educación infantil, podemos falar dos últimos decretos, do 150/2022 de 8 de setembro, do Real Decreto 315/2025 de 15 de abril, etc. Sí, efectivamente, hai nova normativa, non? E despois, vostedes falanos aquí doutro dos motivos que é a construcción dunha nova escola infantil municipal. É correcto,
tamén que Ponteareas contará cunha nova escola infantil municipal. Grazas, por certo, xa o comentaban previamente, a aprobación dese plan urbanístico por parte do goberno liderado polo BNG. Non se rían na bancada do Partido Popular, porque igual lles hai que lembrar que vostedes, no Partido Popular, xa prometían no ano 2010 que no ano 2013 esa nova escola infantil ia estar rematada. Vostedes prometían que no 2003 estaría rematada, pero foron incapaces en décadas de goberno de aprobar o plan urbanístico e condenaron a Ponteareas a parálise. Agora, grazas a que Ponteareas conta con plan urbanístico, Ponteareas contará tamén por fin cunha nova escola infantil. Pero ese non é o fondo do debate. A cuestión é, e por iso facía colación a esta nova escola infantil, que vostedes justifican na súa proposta que esta nova infraestructura fai necesario dispoñer dun regulamento actualizado que regule, entre outras cuestións, o uso de espazos, según poñen vostedes na súa proposta. Eu pregúntolle á señora concelleira, a señora Raquel Plana, a ver se me pode aclarar en que capítulo ou en que artigo destas normas se fala do uso dos espazos. Supoño que o saberá, porque vostede asinou esta proposta e estas normas, entón agradezo que mo explique na seguinte intervención onde se fala destes espazos. Sobre o restante contido das normas de funcionamento, pois realmente foi revisado e correxido pola Inspección de Familia e Menores, e menos mal, non? Xa introduciron as correccións necesarias para que se cumprise a normativa, para darlle seguridade xurídica a ese regulamento. Cabe sinalar algunha cuestión, como por exemplo, e remato, a redacción relativa ao Plan Madruga, onde o goberno local abría a porta a que as familias tiveran que pagar por ese servicio e a propia inspección aclaroulle que iso tiña que ser un servizo gratuito. Quedou tamén algunha corrección pendente, que son erros materiais, por exemplo, no artigo 24.4, relativo ao Plan Madruga, que se despistaron de retirar a palabra complementario, tal como indicou a inspección, e, algún erro máis material, pero non é para facer causa diso, simplemente para que, lle dé unha revisión antes da súa publicación definitiva, e unha vez que nos aclare a concelleira esas cuestións que plantexábamos, pois continuarei na seguinte intervención. Gracias. Ten a palabra a señora Plana. Non coincido con toda a exposición, señor Ucha, porque, creo que non é unha privatización da educación infantil, non coincido neso. Sí que fixose un estudio, estimouse a necesidade de prazas, apostouse por este número pensando en que daría cobertura ás necesidades municipais. Existe no número de prazas variabilidade nas agrupacións, podemos superar os 100 nenos en función dos grupos de tarde, que poden xuntar nenos de distintas edades. E despois falaban das parellas educativas, é un reglamento de mínimos. Sobre eso traballarase despois con a normativa, unha vez que funcione, según o personal que teñamos. Actualmente hai parellas educativas, a idea é, ao mellor, seguir tirando delo, dependendo de como estemos de persoal, pero non está descartada esa posibilidad porque, dá moito xogo. Respecto a lo dos períodos de matriculación, sí que é verdade que, ainda que movimos esos períodos, existen períodos de matriculación extraordinarios para xente que poda quedar sin praza, para, darlle outra volta sempre que queden prazas disponibles, non? Despois, a construción da nova escola, creo que era unha necesidade porque era un edificio que ten moitos anos e creo que xa prestou todos os servicios que tiña que prestar e está un poquinho descuidado, antigo, fora de circulación. Creo que nada máis. Os espacios, se non fixemos isto, se non mencionamos, foi un tema que sí que se falou, se non está no regulamento, verdadeiramente son tantos temas que faláronse para revisar esta normativa que, sí que dimos falado del tema, pero non quedou registrado. Pero, insisto, cando estemos ocupando os espazos, é cando empezará a funcionar e verá cal será o uso millor da distribución dos nenos e o método educativo a implantar. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha.
Sí, concelleira, nos o dixemos no pleno de investidura, de organización, perdón, que era necesario que as concellerías, que todas as concelleiras e concelleiros teñan unha dedicación para poder dedicarse a isto un tempo necesario e, ademais, que un área tan importante como a benestar social era todavía máis importante. O compañeiro Bouzó, o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que dice o que dice o regulamento. Es que o regulamento se estrutura en 4 eixos e ese eixo non está por ningún lado. A ver, eu creo... É certo que, bueno, vostede non lle pode dedicar todo o tempo mellor que desexaría, a vida me pasa a veces, pero, porque tampouco me dedico a isto, pero eu non teño funcións de goberno. E, bueno, pues se nota que este documento quizáis ten máis o Concelleiro de Facenda en mente que a Concelleira de Benestar. E creo que isto tamén é unha reflexión que hai que facer, porque eu creo que un concello como Pontareas precisa de moitos concelleiros e concelleiras para traballar. Este discurso antipolítica é perigoso. E eu creo que se mostran estas carencias que a veces os documentos pois non os dominas como mellor dominan outros concelleiros. Non? Dito isto, preguntaba ao compañero do PSOE de onde sacamos a información de que non había vontade para aumentar as plazas de educación infantil. De 8 anos de goberno. Es que hubo 8 anos de goberno. Por eso están aí. Porque en 8 anos de goberno non se deu resposta ás necesidades da veciñanza e chegaron estos e ¡fum! Por que? Porque se copias as mismas políticas que fan eles en moitas cousas, pois veñen os verdadeiros e te comen. Por eso hai que facer cousas diferentes, porque isto non dará votos. Pero isto conquista dereitos. Claro que non dá votos facer unha escola infantil. Seguro que non, seguro que son 4 os que se enteran. De si hai 90 plazas ou hai 150. Acaba de decir a concelleira que chegan as plazas. Tú mira que nos acaba de decir, que chegan as plazas. Eu son pai, xa o sabedes, doblemente. E estou desesperado ahora mismo. Desesperado porque non sei se o meu fillo vai ter plaza o ano que ven. Como que chegan as plazas? Se hai 2 escolas infantiles privadas en Pontereas, bueno, unha doble, e consume as plazas o día antes de abrir o período de inscripción. Pero, por favor, como podemos decir eso? Por suposto que están dispostos a privatizar. Por eso, cando gobernamos, hai que facer políticas de esquerdas. E non volven a gobernar. Grazas. O día que fagamos políticas de esquerdas non volven a gobernar. Xa o veredes. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, como tratábamos de acabar na intervención anterior, pois revisaremos o regulamento, creemos que pode haber puntos de mellora que trataremos de presentar por si o goberno ten a ben de al menos estudiarlos e valoralos, como, por exemplo, como se van a regular as listas de admitidos, agardas e como ben acaba de dicir, vai haber períodos de matriculación fora do período actual, por lo tanto, ese orden pode ser modificado e variado, por lo tanto, entendemos que debe haber un sistema onde se permita que sea público e transparente para que as familias teñan a tranquilidade suficiente, e eso creemos que non está regulado. Fálase de por o foco na inclusión e na atención ás familias máis vulnerables, pero, bueno, deixas aí un escaso 3% de plazas para esa materia, por lo tanto, creemos que non acompasa un discurso coa realidade das plazas que se poñen, falase de, bueno, pois atender a diversidade, pero non se fala da formación que deberían ter e actualizarse os profesionais que prestan servizos na guardería. De feito, bueno, pois para matizar eso se dice sempre que o servicio permita, bueno, pois isto permite dando formación a quen ten que exercer esa labor, e creemos que aí pode haber puntos de mellora que creemos que é importante que se poidan contemplar a efectos de claridade, de transparencia e de mellora, non? Tamén se fala dos baremos que son os que marca a Xunta de Galicia. Bueno, eu sei que é certo que esos baremos poden ir cambiando, e a mellor é máis sinxelo decir, nos remitimos a esa normativa, pero eso tamén é un engorro para as familias, teñen que consultar 2 ou máis documentos para saber exactamente como se van a baremar as seus actividades, e o mellor hai que ver se se pode incluir na propia normativa ou buscar un método que sea máis transparente para que as familias teñan toda a información. Bueno, as nosas suxerencias nesta lectura rápida que fixemos van a ir un pouco en esa dirección cando fagamos un análisis máis profundo, non? E evidentemente ao goberno progresista que lideramos o goberno durante 8 anos nos gustaría evidentemente poder haber feito moitas máis cousas, pero como explicaba o compañeiro Bouzó, a gardería como outras instalacións fundamentalmente tiñan un problema que era encaixadas nun plan urbanístico que estaba obsoleto e que nos levou o noso tempo, e que aprobamos no 2021, e os plazos da administración son os que son, que non son os que nos quixéramos, pois evidentemente chegamos a deixar todo feito e agora as medallas se van a por outro. Esa é a verdade, lamentable, pero é o que nos aconteceu. Gracias. Ten a palabra o señor Bouzó.
Sí, efectivamente, continuando por isto último que comentaba o señor Prego, ¿no? Cale a, digamos que bueno, pues a folla de resultados do BNG, pois eu coincido, pois 8 anos de goberno. 8 anos de goberno nos que por fin desbloqueamos o principal problema polo que Pontareas non contaba con novas prazas para a escola infantil. Porque non había espazo suficiente, porque non había plan urbanístico que permitise construir esa nova escola infantil. Que fixo o BNG? Desbloquear, por fin, esa necesidade que levaba décadas arrastrando Pontareas e aprobar un plan urbanístico con terreos dotacionais para esta nova escola infantil que duplicaría o número de prazas ofertadas. Todo isto, a pesar de unha conselleira de Política Social do Partido Popular na Xunta de Galiza que afirmaba moi alegremente, que a Xunta non financiaría a nova escola infantil porque non había demanda suficiente. Esta era a declaración que facía a señora Fabiola García, conselleira de Política Social do Partido Popular. En fin, xa sabemos cal é a folla de ruta do Partido Popular neste asunto, dicíao antes, dende 2010 mentindo con esta infraestructura e agora, por fin, grazas ao traballo de outros, van vostedes poder inaugurar esa nova escola infantil. Dicía a señora Plana que isto era un regulamento de mínimos. Claro, unha vez que se puxeron, por que non facelo ben dende o principio? Non, é que falamos, pero bueno, igual quedou sin poñer, non saben nin se está posto ou non, non? Pois non aparece recollido. Tamén é certo que non ten por que facelo no regulamento de réxime interno, iso pode aparecer despois no proxecto educativo de centro, pero toda vez que na argumentación se di que se fai un novo regulamento para recoller o uso de espazos e non se fai ninguna soa mención ao uso de espazos, bueno, pois realmente é bastante pobre esa argumentación. Tamén é certo que eu entendo que vostede non o saiba, señora concelleira, porque tamén xa sabemos cal foi o seu papel neste novo regulamento, asinar a proposta. Porque a tramitación, e de feito non se cortaron e así aparece no expediente, e que ata os correos con inspección os mandou o voceiro do Partido Popular. Nin vostede foi a interlocutora coa inspección para poder aprobar este regulamento. Entón, claro, eu entendo que vostede non teña moi claro se aparecen os espazos ou non, pero cando menos o que se require é un mínimo de rigor, porque estamos falando de algo serio, estamos falando do benestar de moitas familias de Pontareas, estamos falando do futuro e do presente de moitas familias de Pontareas. Así que, por favor, pediríalles un pouco de rigor neste asunto e non dicir que o traen, bueno, pues que o traen así, pero que logo que se pode modificar. Cando se poñan a facer as cousas, fan as cousas ben, polo ben de todas as veciñas e veciños. Pois eso, como nos gustan as cousas ben, facemos unha nova escola porque a que estaba non nos gustaba. E creemos que non cumpría cas necesidades do Concello. Seguiremos traballando en ello e intentaremos mellorar e conseguir un plan educativo axeitado para os cativos e cativas de Pontareas. Nada máis. Moitas grazas. Pasamos a votación, entón, votos a favor. Abstencións. Moitas abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a resolución das alegacións e a aprobación definitiva se procede da modificación da actual relación de postos de traballo. Ten a palabra o señor Represas. Señor Cao. Sí, boa tarde, noite a todos e a todas. Perdón. No pleno ordinario da Corporación Municipal celebrado no pasado mes de xaneiro, aprobouse inicialmente a modificación da relación de postos de traballo vinculada ao orzamento do 2026. De conformidade co artigo 202 da Lei 2 de 2015 do 29 de abril do Emprego Público de Galicia, abriuse o período de información pública publicándose a exposición pública no Boletín Oficial da Provincia aos efectos de que as persoas interesadas puidesen presentar as reclamacións, suxestións ou alegacións que estimasen oportunas. Dentro do prazo establecido e de conformidade coa certificación do rexistro, presentar as alegacións por parte da Central Sindical Independente e de Funcionarios de CESIF. Analizado o contido das alegacións presentadas polo referido sindicato e de conformidade co informe de Recursos Humanos de data 5 do actual, propónse a estimación da alegación recollida no punto terceiro do dito informe en relación á inclusión na ficha da RPT do posto de director de emprego a observación ao término disponibilidade
desestimándose o resto de puntos da alegación. En consecuencia, o que se propón ao Pleno da Corporación é a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, estimar a alegación en relación á inclusión na ficha da RPT do posto 02020601 de directora de emprego a observación de disponibilidade e desestimar o resto das alegacións presentadas contra a aprobación inicial da modificación da RPT vinculada ao orzamento de 2026. Segundo, aprobar definitivamente a modificación da relación de postos de traballo nos termos sinalados na proposta de acordo de aprobación inicial e conforme ao anexo que se acompaña. Terceiro, notificar de xeito individualizado as persoas que formularon alegacións e remitir copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia dentro do prazo de 30 días e publicar íntegramente no Boletín Oficial da provincia. E cuarto, contra a aprobación definitiva da modificación da RPT, poderá interpoñerse directamente recurso potestativo de reposición ante o Pleno do Concello no prazo dun mes de conformidade co disposto nos artículos 123 e 124 da Lei 39 de 2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas ou ben directamente recurso contencioso administrativo ante o xulgado contencioso administrativo de Pontevedra no prazo de 2 meses de acordo co artigo 46 da Lei 29.1998 do 13 de xulio, reguladora da xurisdicción contencioso administrativa sin prexuízo de calquer outro recurso que se poida interpoñer. Por último, quero recordar que no pleno de xaneiro a resolución saliu con 12 votos a favor e 6 abstencións e na mesa xeral tamén por maioría sindical tamén se aprobou esta modificación. E de momento nada máis. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra o señor Ucha. Bueno, yo dixen en privado, concelleiro, pero yo digo en público tamén, agradecido de que estea dando este esforzo, que sabemos que ten algún problemilla de saúde, que esperemos que se recupere pronto. Dito isto, pois nada, isto é unha mostra máis, no, da constante modificación tras modificación da RPT. É certo que a RPT move un documento vivo, é certo, pero tan vivo, tanto. Está tan vivo. Sabes o que necesita este Concello? Unha modificación, non, unha creación da RPT do persoal laboral. Hai que afrontar isto de forma directa, é o que levan reclamando os sindicatos. E está claro que haberá que facer modificacións, porque son documentos vivos. Nós non estamos en contra de facer modificacións, o que pasa que sí que nos preocupa que tras cada modificación hai unha alegación, hai unha incomodidade por parte de algúns sindicatos e de algúns traballadores e traballadoras e, sobre todo, e o que máis nos preocupa é que as traballadoras deste Concello non se sintan todo o libres que deberían para poder mostrar a súa opinión. E isto sí que nos preocupa. Ou que se chame, por exemplo, a traballadoras que estando de baixa para firmar documentación. Eso tamén nos preocupa. E eu creo que aí é onde temos que dar un enfoque. O cambio ten que ser de paradigma. Os traballadores e as traballadoras deste Concello son o motor deste Concello. E non digo do motor desta casa, sino o motor do Concello. A función pública é a que levanta cada día a estrutura deste Concello. E eu creo que se merecen deixar de ser os traballadores e as traballadoras peor pagados das localidades dos nosos habitantes. Non poñas a cara, Concello de Facenda, esta é unha realidade. Se non, dígame vostede un municipio da envergadura de Ponteareas en toda Galicia que cobren menos que os de Ponteareas. E xa non lle digo de toda Galicia, de todo o Estado español. Se atopa 5, calo sobre este tema. Pero non me dá resposta a isto, porque esta é a realidade. Nós propuxemos dúas cousas en materia laboral. Propuxemos subir salarios, que esa sea a condición fundamental para os traballadores e as traballadoras de Ponteareas, que non hai traballadores e traballadoras pobres, como hai na situación actual en Ponteareas. Hai traballadores e traballadoras municipais que teñen dificultades para vivir ao ritmo que hai na vida actual. E segundo, que se reduzan as horas de traballo. E todas as forzas sindicais estaban de acordo. Acaba de aprobar o Goberno do Estado unha rebaixa a 35 horas para todos os funcionarios e funcionarias do Estado. Pois nós queremos eso no municipio de Ponteareas. E esas serán as nosas liñas vermellas para gobernar. Municipalización de servizos e condicións dignas aos traballadores e as traballadoras. E iso é porque por eso ten que estar Ponteareas en común aquí. Porque nós non entendemos isto como unha empresa. Nós entendemos isto como un arma de garantir servizos públicos de calidade. E os traballadores e as traballadoras deste Concello, non falo por todas, pero hai unha grande maioría que non están cómodas
con este goberno. E non están cómodas, non falo xa de condicións laborais, sino de condicións de traballo diarios, de facilidade de expresarse, de facilidade de dar as súas opinións, de facilidade de poder expresarse libremente. E iso é tremendamente perigoso. A mí isto me recorda ao castrismo. E iso é tremendamente perigoso. Muchas gracias. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Gracias, presidenta. Ben, pois, concelleiro, traemos aquí esa aprobación definitiva, este tema que xa foi falado no mes de xaneiro, e, bueno, que traen aquí as alegacións de unha organización sindical que veñen a decir, grosso modo, o que nos dixemos na intervención de xaneiro, non? É preocupante estos cambios reiterados que se fan na RPT sen que exista un procedemento de mérito, de igualdade, de capacidade, de transparencia, vale, onde todos poidan optar en igualdade de condicións. Así yo dice tamén o sindicato na súa alegación, fíxese que lle dice que cando tiveron a mesa de negociación, vostedes xustificaron estos cambios de adscripción de postos en solicitudes individuais e adaptacións por motivos de saúde. Sen embargo, cando vostedes fan a proposta, estes non son os motivos que vostedes esgrimen, vale? Senón que máis ben fan realidade a que se consolida pois unha realidade organizativa que se ven desempeñando no Concello, vale? Por lo tanto, nos instamos, por favor, a que se fagan os procesos según marca a normativa vixente, que todos os traballadores teñan as mesmas opcións a poder optar aos postos deste Concello. Para iso existe a mobilidade e por iso está regulada a mobilidade. Tamén falan aquí na alegación que presenta o sindicato, fala de que os traballadores están cohibidos a hora de desempeñar o seu posto de traballo, que tamén é algo que aparecía recollido xa nas actas da negociación sindical, vale, onde decían que textualmente a xente da que está aquí cambia de departamento por a presión que sufre no seu posto de traballo, non é que o soliciten por capricho. Hai xente que cambiou por presión porque non aguantaba máis. Pois isto non se pode tolerar. E ante isto hai que reaccionar. Por iso nós, dende o Partido Socialista, levamoslle pedido moitas veces, concelleiro, pois que se fagan avaliacións de riscos psicosociais para poder detectar todos estes problemas e poder lle dar unha solución satisfactoria a todo isto. De acordo? En definitiva, instamos a que non traíamos modificación tras modificación aquí, sino que atendamos todo mediante o procedemento que dá garantía ao traballador. Por que unhas solicitudes se atenden e outras non? Bueno, pois iso non debe ocurrir, vale? Sempre debe, polo menos, ter unha resposta a persoa que fai a súa solicitude. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor Bouzó. Boa tarde de novo. Nos coincidimos co que se expuxo ata o de agora, non? O que trae hoxe aquí o goberno local non é unha revisión seria, non é unha revisión global, nin é unha revisión negociada da relación de postos de traballo. Trátase dunha nova modificación puntual, fragmentaria e feita a carta. De feito, e xa o dixo o propio concelleiro na súa exposición, a proposta recoñece que só estima unha cuestión moi concreta, é dicir, engadir a observación da disponibilidade ao posto de director de emprego, pero desestima o resto das alegacións formuladas, é dicir, recoñece un detalle, pero mantén intacto o fondo da cuestión. E cal é ese problema? Pois que o goberno local continúa utilizando a RPT, e ademais presume diso, como un instrumento para facer axustes illados, sen visión conxunta, sen criterios suficientemente obxectivos e sen unha negociación real sobre o modelo organizativo do Concello. E esa é a crítica central que formula os recursos que se traemos aquí e que formula tamén a postura
BNG, non? E imos a detallar cada unha das cuestións que aquí se menciona. En primeiro lugar, o cambio de posto do técnico medio de recursos humanos á Administración Especial, exixindo, ademais, unha titulación específica en relacións laborais e recursos humanos. O Goberno justifica falando de especialización, pero o propio recurso di algo que é moi claro. A xestión de recursos humanos forma parte de maneira ordinaria da Administración xeral, e exixir unha titulación concreta non converte por si só o posto en administración especial. E isto, ademais, xa foi cuestionado na mesa do 20 de outubro, onde se dixo expresamente que pechar o posto a esa titulación que era excesivo. E, a pesar diso, o Goberno local sacou adiante só dentro dunha votación conxunta, pero sen consenso sindical. En segundo lugar, os cambios de adscripción. O Goberno defendeos, apela á súa capacidade de autoorganización, a adecuación funcional dos postos, a que en moitos casos se trata simplemente de formalizar situacións que xa se viñan producindo, non? Pero nas mesas de negociación o que aparece é outra cousa. Solicitudes individuais, adaptacións por saúde, peticións antigas sen atender e a ausencia de respostas por escrito en algúns dos casos. Incluso se cuestiona que estes movimentos se fagan sen concurso de traslados previo e, polo tanto, o problema non é reorganizar, senón facelo sen criterios públicos claros e sen garantir plenamente igualdade, mérito, capacidade e publicidade. E tamén estes cambios quedaron metidos nesa mesma votación conxunta do 20 de outubro sin consenso sindical real. O terceiro, a subida do complemento específico do posto de director de emprego. Xustifica o Goberno nun incremento de 65 puntos na dedicación pola suposta disponibilidade horaria superior ou irregular, pero o propio recurso sinala esta incongruencia. A disponibilidade non constaba no posto. E aquí hai un dato importante. Este asunto non só foi na votación conxunta do 20 de outubro, sino que volveu a mesa xeral o 2 de decembro porque existía un informe negativo de Secretaría. E cando se votou especificamente, o resultado foi demoledor. O Goberno é un único voto da parte social a favor, 15 votos en contra e unha abstención. Máis claro, imposible. E cuarto e último, a creación do posto de director ou directora de obradoiros de emprego. Sabemos que o Goberno apoia nunha resolución xudicial e na continuidade dos obradoiros, pero tamén é certo que na mesa se preguntou expresamente se esas funcións non podían ser asumidas polo posto de director ou directora de emprego, evitando así duplicidades, pero o Goberno decidiu seguir adiante igual, outra vez dentro da mesma votación conxunta e sen un respaldo claro de toda a parte social. A nosa postura é clara, remato e ademais é coherente co que vimos defendendo sempre que trouxeron vostedes aquí modificacións de RPT. Non imos avalar unha RPT que está repleta de remendos, de parches e de excepcións e decisións puntuais. Nada máis polo de agora. Gracias, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Cao. Sí, en primeiro lugar, agradecerlle a Manuel que xa privadamente tomamos unha conversa, o seu interese e o seu ánimo, moi de razón neste momento, non? Pois, con respecto ao tema da moción, eu queria dicir que, bueno, a verdade é que agora levo uns meses un pouco, por o tema da enfermedade, un pouco máis, digamos, non tan no día a día, todo o día aquí, pero a mí ningún empleado municipal, desde que son responsable de recursos humanos, non hubo ningún empleado personal que me viniera a presentar ninguna queixa de ninguna presión ni ningún outro tema desa consideración que vostedes dicen, que non entendo. Se yo dicen a ustedes, a mí non me vai ver e que son o responsable, pois, bueno, non podo ser coñecedor desas casuísticas. Despois, na mesa xeral, a conforman 4 sindicatos. 3 forzas estiveron a favor, bueno, unha que estuvo a favor, uns e outros se abstiveron, o sea, 18 votos, recordo que foron 8 a favor, 5 abstencións e 5 en contra, que foi o CESIF, que foi o que presentou a alegación. E xa explicou ali estes motivos, os demais sindicatos non estiveron de acordo con eles, e de feito non o votaron como eles. E nós o que fixemos agora foi recoller ese creno de disponibilidade, porque entendemos que si está ben recollido, digamos, manifestado por eles. E despois, Manuel, o tema de RPT laboral que diste esta temporada tal, digo que están con ela, o sea, de feito os empleados están facendo entrevistas e tal, o sea, en dependencia tal, e creo que se non... bueno, con respecto ao tema dos traballadores, home, creo que levamos avanzado o Fondo Social, que era un tema que levaban pendentes moitos anos, e xa están usando as solicitudes. O tema das 35 horas se falou na mesa, pero tampouco foi un tema no que os sindicatos fixeran fincapé que tal. Efectivamente, esta semana, como usted ben dixo, a Administración General de Estado, que son 250.000 traballadores, máis ou menos, si o aprobou o Estado, o sea, o Goberno coas forzas sindicais, lógicamente, conforme se vayan producindo movimentos, pois, nós tamén teremos esa certa sensibilidade. E, de momento, pois, creo que con eso contestei máis ou menos a todo, nada máis. Moitas grazas.
señor Cao. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, nos insistimos na realidade das 35 horas porque consideramos que é máis humano e é máis eficiente e é cambiar ou lanzar a mensaxe de que o traballo ten que ser para vivir. No, eu creo que hai unha máxima que utilizamos nas forzas de esquerda que é traballar menos para traballar todas. E eu creo que esta lógica neoliberal del autoesclavismo, no? que impregna a moitas persoas do Partido Popular de hai que trabajar, hai que trabajar, hai que trabajar, cuanto máis trabaja, máis campeón eres, nós non a compartimos. Nós compartimos que a vida, sí, Francisco Jesús, te explico ahora mismo. Nós compartimos que a vida, mira, sí, nós sabes onde traballamos, mira, a diferencia entre o Partido Popular e non sabes cal é, que aquí o concelleiro traballa coidando. E os concelleiros que están en situacións parecidas nesa bancada non o fan. Esa diferencia, que nós os dereitos os reivindicamos para eso. Os reivindicamos para ejecutalos. Os reivindicamos porque o importante na vida non é traballar para o patrón. O importante na vida é compartir, o ocio, a cultura. O importante é eso. O importante é ter garantizados os bens materiais. E vostedes non entenden eso. Por iso é fundamental traballar menos para traballar todas. E vostedes nunca máis van a entender eso, porque vostedes jamás van a entender a sensibilidade dos traballadores e das traballadoras que sufren o sistema esclavista. Sabes por que vostede non pensa así? Porque vostedes sempre están na cúspide da pirámide. Ese é o problema. Porque vostede manda. Porque vostede se mete 70.000 euros ao ano. Por eso non está con sensibilidade. Esa é a realidade. Por eso temos que traballar menos, para vivir mellor. E que non conseguís entender isto, que a vida ten que ver con outras cousas. E por eso necesitamos forzas como Pontareas en Común, para empezar a denunciar isto. Nos empezamos este pleno con eso. Empezamos este pleno denunciando que a vida política é imposible de conciliar coa vida familiar. E calquer persoa que sea pai ou que sea nai desta bancada e desa bancada o sabe perfectamente. E se non, é que non cuida. E esa é a realidade, iso que nos diferencia a nós e a vos. E nós seguiremos apostando porque os traballadores deste concello e as traballadoras deste concello traballen 35 horas máximo. Máximo. Nos apostamos polas 32. Esa é a nosa realidade. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, concelleiro, dende o Partido Socialista insistimos en dúas cuestións para nós básicas. Primeiro, igualdade, mérito e capacidade para todos os traballadores, na mobilidade tamén, porque é un dereito dos traballadores. E segundo, evidentemente, cando hai casos de acoso, estes non van a aflorar e moito menos de cara a quen supostamente está exercendo ese acoso. Iso é evidente. Pero ten vostede por escrito, nun acta dunha mesa de negociación. Polo tanto, vostede xa é coñecedor de que iso está aí. Nós, dende o Partido Socialista, invitámoslle a que a través de un organismo independiente, como pode ser o ISGA, faga vostede esas evaluacións. Invitámoslle, por favor, concelleiro, faga vostede polo ben dos traballadores e das traballadoras. Señor Francisco Jesús, que caradura ten de acusarnos a nós de non traballar, Mire, concelleiro, que saberá vostede de traballar. Vostede o que sabe do dedazo. Deso sabe moito vostede. De traballar pouco. E menos cos méritos de cada un. Diso moi pouco. Leccións? Ningunha. Moitas gracias, señora Fernández. Señor Bouzo. Sí, señor Represas. Tiene la palabra, señor Bouzo. Sí, señor concelleiro, vostede di que non ten coñecemento desas presións, dese descontento, dese tal. Eu teño diante a acta da Mesa Xeral de Negociación, donde saen todos estes casos. Aquí un señor Jesús Cao que creo que é vostede. Entón, ou minte vostede ou non se entera cando forma parte das reunións. Non sei cal das dúas cousas é peor, pero aquí está a acta da Mesa Xeral de Negociación donde saen cuestións relativamente graves. Cuestións que a min como concelleiro de persoal me quitarían o sono. E vostede está aquí presumindo de que vostede non ten
vostede non ten coñecemento de nada, de ninguna presión, de ningún descontento. Mire, non vayamos a facernos trampas ao solitario, os descontentos están aí, están ademais no foro que deben ser, polo tanto, o que deben facer vostedes é atendelos e non querer ocultalos. Falaba de non facer trampas ao solitario, insisto nesta cuestión, porque vostede di que aquí hai un consenso e que quen votou en contra son os mismos sindicatos, o mismo sindicato que agora presentou alegacións, dixo vostede. Claro, vostede está falando dese paquete no que presentaron toda esta cuestión, pero é que despois houve outra mesa xeral de negociación na que vostede mismo, o señor concelleiro, indicaba que existía un informe negativo da Secretaría Municipal e que se volvía a traer a avaliación o posto de director. E despois do debate, o resultado da votación é de un voto a favor, unha abstención e 15 votos en contra. Iso é respaldo social, iso é respaldo sindical deste Concello. De 17 votos, 15 en contra. Ese é o respaldo social do que vostede presume, señor concelleiro. Nos levámoslo dito cada vez que se trae aquí unha cuestión deste calibre. Sempre dicimos que non imos a valer unha RPT repleta de remendos, porque ademais nos sí que podemos falar de RPT porque fomos, estando nos no goberno de 2018, os responsables de aprobar esa primeira RPT da historia de Ponteareas, a primeira relación de postos de traballo da historia de Ponteareas que remataba con discriminacións históricas entre o persoal. E remato dicindo que nós temos claro que Ponteareas o que precisa é unha revisión global, negociada e obxectiva da súa estrutura de persoal, baseada en criterios xerais, obxectivos e coñecidos por todo o mundo. E en vez diso, vostedes están optando unha e outra vez polo camiño máis curto, que é resolver os casos illados, consolidar os feitos consumados e pedir despois que se dean por boas propostas que a verdade é que deixan demasiadas dúbidas abertas como para que alguén as poida apoiar. Nada máis. Moitas grazas. Para a turno de peche ten o señor Cao a palabra. Sí, bueno, pouco máis que engadir, agradecerlle a maioría das forzas as súas verbas. Con respecto ao señor Bouzón, me quero dicir que me considero unha persona xa con certa edad, o que si son, me parece, creo que son conocido a maioría de ustedes que nos conocemos hai moitos anos, son unha persona accesible, como lle digo, nunca tuve ninguna tal. E presumir, desde logo non presumo de nada. Presume usted, máis ou xa presumou de repetir tal, presumir, nunca presumir de nada. O sea, aí está usted bastante enganado. Con respecto aos demais non teño nada máis que engadir, que está todo dito. Vale, gracias. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? O seguinte punto da orde do día o retiramos. Pasamos ao sexto punto da orde do día, que é a moción presentada polo concelleiro Manuel Ucha sobre a condena á prisión de 6 sindicalistas asturianas da empresa hostaleira La Suiza de Xixón. Ten a palabra o señor Ucha. Bueno, estamos de noraboa, non? Nos presentamos esta moción vai casi xa un ano, o 14 de xullo de 2025, reclamando o indulto a las 6 de la Suiza, e las 6 de la Suiza hoxe están indultadas, mañá serán de prisión. E eu creo que o que merece é celebralo e ler o que o sindicalismo de clase e combativo escribiu. E permitide, sabes que non son moito de ler as miñas intervencións, pero desta vez vou a ler. O indulto concedido ás compañeiras coñecidas como las 6 de la Suiza non é un xesto de xenerosidade do poder, é o resultado directo da loita. Durante anos, 6 sindicalistas foron perseguidas, xulgadas e encarceradas por facer o que sempre fixo o movemento obreiro, organizarse fronte á explotación e defender a unha traballadora que denunciaba acoso e vulneración de dereitos laborais. Por iso foron condenadas a 3 anos e medio de prisión nun proceso que puxo en cuestión os límites da acción sindical. Entraron en prisión, pero non o fixeron soas. Detrás había unha organización, a CNT, que non abandonou as súas, a centos de miles de persoas que encheron as rúas, sosteron caixas de resistencia, difundiron o caso e sinalaron a injustiza. Houbo movilizacións, pronunciamentos sindicais, apoio social e presión política constante durante meses, reclamando unha solución que a xustiza negaba. Agradecemos o xesto do indulto parcial, as penas económicas seguen en pé, proposto polo goberno, pero chega tarde. Chega despois do castigo, chega despois de intentar converter a solidaridade en delito. Pero que ninguén se equivoque.
Se hoxe están fora, non é pola benevolencia do goberno, senón pola forza colectiva da clase traballadora organizada. Este caso demostrou algo fundamental, que o sindicalismo que molesta, o que sinala o patrón, o que non negocia a dignidade, segue sendo perseguido. E precisamente por iso segue sendo necesario. Fronte a quen quere un sindicalismo dócil, institucionalizado, sen conflito, a experiencia de la Suiza reafirma o contrario. O sindicalismo, baseado na acción directa, o apoio mutuo, a solidariedade, non só sigue vixente, senón que é máis útil que nunca. Porque cando tocan a unha, respondemos todas. Porque sen organización non hai defensa. Porque ningún dereito se conquistou sen loita. Hoxe celebramos que as nosas compañeiras están fora, pero non esquecemos. Nunca deberon entrar. Solidaridade, organización e loita. E isto é Pontareas en Común. Pontareas en Común é unha forza que o que transmite é a solidaridade entre iguais. A bancada do goberno baixa a cabeza. Baixa a cabeza porque xamais entenderán a loita de clases, porque xamais entenderán que estas mensaxes que nos lanzan as persoas organizadas, que nos persiguen por a facer accións de solidaridade, non genera un efecto de mensaxe, non genera un efecto de ten cuidado. O que genera é que sexamos semente. O que genera é que florezan persoas combativas. E as persecucións do pasado son as que fan que hoxe eu este aquí. E as persecucións de hoxe son o que fan que mañá outras estarán aquí. Porque a diferencia entre vós e nós é que nós defendemos a verdade. Nós defendemos a solidaridade. Estas persoas entraron en prisión por defender as compañeiras. Entraron en prisión por colocar unha pancarta, por utilizar megáfonos, por utilizar silbatos. Estas persoas foron condenadas a prisión por representar e por reivindicar dereitos laborais xustas frente a un patrón que es quería esclavizar. E esa é a realidade. E a realidade é que hoxe hai unha victoria, que é o indulto, pero hoxe hai unha lección, que a loita fará que mañá sexamos máis. E esta é unha mensaxe para todas as xentes organizadas. Unha en unha poderán con nós, pero cando loitamos xuntas, non. Porque cando unha entra en prisión e ten un apoio como tiveron as 6 de la Suiza, eu creo que saen refortalecidas. Igual que los 6 de Zaragoza, igual que Pablo Hasél, igual que tantas persoas que foron injustamente encadeadas. Porque as cárceles, desgraciadamente, siguen cheas de persoas inocentes. Hoxe, a realidade é a que las 6 de la Suiza saldrán á rúa e mañán seguirán combatendo as presións da patronal e as presións dos que se queren enriquecer co sudor dos demais. Dende Pontareas en Común nos enorgullecemos e retiramos a moción porque xa non ten ningún tipo de sentido. Moitas gracias, señor Lucha. Pasamos á seguinte moción. Moción presentada polo concelleiro Manuel Lucha para aprobación dunha ordenanza que regule o servizo público de xestión e préstamo de utensilios aos veciños obxectotecas. Bueno, pois seguimos con mocións que presentamos fai moito tempo, porque entre que os plenos non se remataban e que estivemos 4 meses sin representación, pois facemos que mocións que presentamos en xullo pois teñan que ser debatidas todavía hoxe. A alcaldesa nos prometera no seu momento que cando fixera aquel cambio no regulamento que se iban a agilizar os plenos, que se iban a convocar extraordinarios cando foran necesarios, pero donde digo Diego, ¿no? Igual que co saneamento, igual que con tantas cousas, a lealtade institucional se demostra con feitos. A realidade da proposta que traemos hoxe é unha realidade que creemos que sinxela, ¿no? Que é crear unha obxectoteca. Básicamente é crear un banco de recursos físicos, de recursos onde os veciños e as veciñas a través dun regulamento poidan usar. Poñemos un par de exemplos. Pois unha cárcel, un taladro, uns esquís, cousas que non utilizamos todos os días e que moitas veces acaban no fondo do garaxe e que individualmente temos que ir mercando para contar con iso. Isto non é unha proposta menor, é unha proposta con sustento, un sustento ideolóxico fondo. E o sustento ideolóxico é o decrecemento polo que apostamos. O planeta ten recursos finitos e esos recursos finitos hai que coidalos. E o sistema capitalista necesita constantemente consumo e ese consumo pois organiza a través da publicidade, a través da propaganda, a través das grandes superficies que nos meten as cousas polos ollos. Pero seguro que calquer veciño ou calquer veciña que está na súa casa ten na súa cabeza algún utensilio que comprou e que non utiliza e que ben podería utilizar o seu veciño ou a súa veciña. E seguro que as persoas que vivimos no rural pensan en maquinaria agrícola ou maquinaria de traballo diario que utilizamos unha vez cada certo tempo, non? Pois eso, que decía antes dunha aerolimpiadora, pero meu pai ten un chimpín.
¿no? Xa me dirás tú cantas veces usa un chimpín. Bueno, pois con isto estaríamos fomentando tamén comunidade e estaríamos fomentando o acceso a certos recursos das clases máis populares. Porque hai persoas que non é que os quezan no fondo do garaxe, sino que non poden acceder a ese tipo de recursos, nin en aluguer, nin en compra. É un mecanismo sinxelo que a Administración Pública ten capacidade, pero teño certas dúbidas de que este goberno este disposto a facelo. Ojalá sí. E teño certas dúbidas por eso, porque eu creo que esta é unha medida anticapitalista. E todo o que teña que ver co anticapitalismo e todo o que teña que salir e todo o que saia de Pontareas en Común, pois ao goberno non lle gusta. Non lle gusta, aínda que a priori poida parecer unha boa idea. O que sí que me gustaría, o que sí que nos gustaría, é que cando nos respondades con argumentos. E que se nos decides que sí, nos digades como se vai a poñer en marcha, e se nos decides que no, nos argumentedes por que no. Porque eu creo que a política é eso. A política é discutir sobre cousas de outros lugares, logo discutiremos sobre a guerra de Irán, sobre cousas un poquinho máis cercanas, como acabamos de falar de las 6 de Suiza, que son de Xixón, ou como cousas máis directas, que son as auxetotecas. E Pontareas en Común, fuxindo da antipolítica, fuxindo da propaganda, fuxindo desa lógica do caciqueo, trae eses 3 tipos de propostas. Propostas a nivel macro, porque nos influyen no día a día, que lle pregunten as persoas que vayan hoxe á gasolinera, e cousas micro que poden aplicarse mañá mesmo. Eso que diferencia quizás a Pontareas en Común de outras forzas, que nos aplicamos o municipalismo cunha mirada internacionalista. E isto é, sí, se ríe, o Concello de Facenda se ríe porque jamás entenderá o que nos defendemos, porque jamás se vai a dignar a escoitarnos e jamás se vai a dignar a ler os documentos que nos lle presentamos con detalle. Porque non está disposto a discutir sobre política. Está disposto a propaganda e ao caciqueo, as americanas, as corbatas e a todo o gesto. Pero non está disposto a discutir políticamente, a baixar ao fango da discusión, a intercambiar opinións e ver quen dos dous ou quen das 3 forzas pode aportar máis á vida diaria dos veciños e das veciñas. Nos creemos, humildemente, que isto sería unha proposta do século XXI e que favorecería a que moitas persoas pudieran nutrirse de produtos que ahora mismo non poden. E o dito, nos gustaría argumentos, vale, en frente. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Moi boas noites. Como me dice o compañeiro, esta é unha moción que les presenta que xa ven de fai prácticamente un ano. Lamentablemente estaba no fondo do garaxe, porque non éramos capaces de facela florecer e que chegase. Como el ben o explicou, aquí hai 2 elementos que nós tamén consideramos que son importantes. Agradecemos que se haya presentado esta proposta, unha proposta que probablemente moitas veces estamos pensando nos grandes eventos e nas grandes construcións e nos olvidamos a mellor de cousas realmente sinxelas que se poden aplicar e que fai, pois probablemente uns anos atrás non eran necesarias porque a xente prestaba o chimpín na casa, compartía, había outra dinámica na sociedade que non era tan individualista como está sendo na actualidade e probablemente estas cousas, pois, fundamentalmente no mundo rural e nas vilas ou nas parroquias do noso concello se practicaban acotíos sin ter que intermediar nadie polo medio. Pero evidentemente a sociedade cambiou incluso a actividade que facemos nas nosas parroquias, xa temos máis unha actividade casi como a que se fai no pobo que como se facía antigamente no propio rural. Por lo tanto, nos parece unha iniciativa interesante, que merece a pena que se explore, que se inicie al menos, e non con toda a ambición que se pretende, sí, como uns pequenos pasos para avanzar en ela. Non é nada novedoso, hai axuntamentos en Cantabria, en Zaragoza, en Madrid, en outras partes do noso país que xa iniciaron procedementos deste estilo, con outras actividades, e ao mellor pasa por, bueno, pois promover, como dice a propia moción, que é promover estes pequenos ou grandes utensilios do día a día que poidan ser compartidos entre a comunidade e non ao mellor centrarnos, pois, por facelo de alguma maneira, é como o préstamo das bicicletas que está moi extendido e ao final tamén incluso é unha actividade económica detrás desto, pois isto sería, salvando as distancias, facer algo parecido para que a poboación e todos pudésemos compartir recursos que moitas veces están infrautilizados, evidentemente, porque non se utilizan a cotío. Por lo tanto, nós vamos a votar favorablemente e invitamos ao Goberno, aparte de que dé as explicacións da súa posición, a que tome en consideración esta moción e, se non é con toda a amplitude, pois sí que se pode iniciar algún paso e algún camiño que nos leve a poder despois ir profundizando e ampliando no futuro. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Armeida.
Boa tarde. A proposta que trae hoxe aquí o compañeiro de PEC, como el ben explicou, ten que ver coa creación dun servicio de préstamo de obxectos aos veciños, evitando así a xeración de residuos e favorecendo a reutilización de produtos, xa non só por unha cuestión económica. Proposta esta que vai na liña de actuación do noso programa, xa que apostamos por unha pontarea sostible e igualitaria na que se garantan os dereitos sociais, económicos, ambientais da veciñanza de Pontareas. Neste sentido, apoiaremos todas aquelas iniciativas que supoñan minorar o impacto ambiental que a sociedade globalizada exerce sobre o noso planeta. Apostamos por unha economía circular que contribúa a preservar os recursos naturales, evitando así o despilfarro e fomentando o consumo responsable. Por outra banda, este tipo de iniciativas promoven a igualdade de dereitos e oportunidades con independencia da renda, xa que, como el ben decía, non todas as economías domésticas poden mercar determinados aparellos de escasa frecuencia de uso e custo elevado. Tamén se podería dar utilidade deste servicio en momentos de urxencia sobrevida, por exemplo, co préstamo dunha cadeira de rodas. No noso grupo defendemos a dinamización do rural. En este senso, propomos que se incrementen este tipo de servizos, non só no casco urbano, senón tamén nas parroquias. Nos apostamos pola construción de sociedade dende a terra e a creación de redes de apoio mutuo. Por iso, gustaríanos tamén comentar que a este servicio podría sumarse un obradoiros de encontro na que os veciños puideran aportar os seus coñecementos sobre esos obxectos e contribuir así ao illamento social. Por exemplo, facendo un obradoiro de a utilización dunha determinada ferramenta, non? De feito, estes proxectos que xa se levaron a cabo, como ben dixo o compañeiro do PSOE, noutros concellos, implementáronse en parroquias pequeniñas, en municipios, en asociacións, co cal pensamos que sería un bo recurso para o rural. Tamén comentarvos, se me permitides, que en estudios que se levaron a cabo sobre estas experiencias piloto, os obxectos máis demandados foron as aspiradoras, as máquinas de coser, as muletas, os andadores, cun 72% de usuarias mulleres. Apuntamento este que vos deixo para que vexades o camiño que nos queda por percorrer en canto á igualdade de xénero. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Armida. Ten a palabra o señor Represas. Ben, en canto a esta moción e petición, primeiro, vostede aquí dice que hai moitísima demanda, non nos consta ningunha solicitude por ningún tipo de vía oficial que entra neste Concello, que non quere decir que non haya demanda. Consta demanda oficial, no, oficiosa, bueno, vostede non sei con quen falará. Independentemente diso, este goberno vai máis alá destas cuestións. O novo contrato da xestión que inclúa a xestión do punto limpio inclúe un novo servizo que se porá a disposición de toda a xente, pero en vez de en préstamo, como vostede plantea, sería en adquisición. Entón, os usuarios que leven ao punto limpio calquera cuestión, maquinaria, utensilio, calquera cuestión deste tipo, e que os empregados de servicio avaliarán se está en condicións de reproducir a súa usabilidade, pois porase a exposición nunha página web e nos sistemas de anuncios anunciando os dispositivos que teñen o punto limpio para que calquera persoa interesada pode ir ao punto limpio e adquirilo. E iso é o que, sí, de forma gratuita, efectivamente. E iso é o que vai acontecer e o que non tiñamos é un servicio pioneiro en toda a provincia. E iso é a aposta e o que vamos a implementar. E todo isto que vostedes contan, pois é a súa postura, unha postura, como dice o señor Ucha, con unha profunda pegada ideolóxica. Precisamente nós non gestionamos por ideoloxía, senón por non. Non lle gustou? Non, que vostede é intervencionista e comunista. Esa é a diferencia. Sí, intervencionista e comunista. Esta bancada, pois se a xente quere
pasear o seu animal ou quere facer ou que sea na horta ou quere construir unha vivenda, vai a facelo, sempre que cumpla pois todos os requisitos. Non vamos a ser ningún tipo de intervencionismo como está vostede a facer. Vostede non vai a marcar a vida de ninguén, nin vai a decidir onde pode estudiar un neno, nin onde deixe de estudiar. A xente libre para decidir onde quera ir. E vostede, nin ninguén desta bancada van impoñer a unha persoa que actúe con liberdade e leve ao seu fillo ou chámalle a súa persoa maior a que cuida a donde quera. E pode rirse o que quera, pero isto non o vamos a permitir. A xente ten liberdade e decide libremente a donde quere levalo. E vostede o que está impedindo a liberdade. E a vostede sabes como lle chama iso? Democracia, pero é falsa democracia. Empezando por a moción anterior, que vostede sabe o que se sustenta nunha democracia, nunha separación de poderes, executivo, legislativo e xudicial. Sabe a moción anterior o que significa? Que o xulgado condena unha persoa e a parte política libera a esa persoa, porque vostede non entende desa separación de poderes. Iso é o seu problema. Moitas grazas. Ten a palabra, señor Ucho. Bueno, o comodín do comunismo. Nada, pois, en fin, eu que sei, que crees que che diga, Fran? A ver, nós facemos unha proposta, que non sabedes como decir que non, porque claro, realmente decirle que non a isto é complicado, non? Porque, hombre, podes darlle matices, non? Como decía o concelleiro do PSOE, te pode gustar máis un formato, bueno, pero se lle explicamos a veciñanza, eu creo que hai moi pouca xente que va a estar en contra desto. E como non sabedes, como non podes decir que sí a nada que saia Ponteareas en común, non vai a ser que vos tachen de comunistas, pois entonces hai que salir, empezas dubidando, a túa verborrea habitual xa non funciona, e cando se te complica o discurso, entonces utilizas todo o mecanismo da lógica que impregnades no Parlamento, que é o comunismo, o intervencionismo e demais. E acabas, ademais, contradicíndote, porque dices tú, todas as persoas que estean dentro da lei, claro, eso é intervencionismo, claro. A lei é intervencionismo. Sabes que pasa? Que logo acabaches todavía mellor, porque acabaches con que la mezcla de poderes, el judicial y el ejecutivo, el no sé qué. Mira, tú teclea en Google, Aznar, indultos, Rajoy, indultos. Y ya está. Pregúntalle a tu alcaldesa sobre os indultos. Pregúntalle, a ver que te contesta. A alcaldesa frotaba as mans, sabes, estaba como rollo nerviosa, sabes, acábate xa, Francisco, que te estás liando. Sabes, porque a alcaldesa ten moita capacidade de liderar. O que pasa é que te pusiste tan nervioso que nin a miraches. Porque estaba desexando que te calaras. Porque cado máis avanzabas, máis metías a pata. Pero resposta, a proposta, nada. Chamar comunista, intervencionista, que non queremos a libertad, que non sei que, cando antes che dixen que o noso que queremos é cultura, ser libres, non traballar tanto, pois botarnos por aí unhas festas, uns bailes, eso que queremos, non, sabes? É dicir, porque se nos acusa de traballar pouco, eu traballo moito máis do que me gustaría, Fran, traballo moito máis do que me gustaría. E ti me coñeces, e sabes que curro moitísimo, e moito máis do que me gustaría. A mí me encantaría traballar menos e dedicarme moito máis a outras cousas. Desgraciadamente, agora tamén é certo que teño dúas criaturas e os collín eu e iso dá moito traballo. E grazas, compañera do bloque, grazas, Marián, porque a perspectiva de xénero nós non a tiñamos tan focalizada e ti nos acabas de dar un aporte que creo que é moi interesante e sobre o cal deberíamos estar analizando en lugar de estar con estes discursos de la antipolítica. Que queres que che diga, Francisco Jesús? É moi difícil isto así. Ten a palabra, señor Pérez Prego. Nada, moi breve, porque ao final xa o desvarío xa foi de tal dimensión que nada ten que ver co que estamos a tratar. Como suele sair, sacamos o argumentario, sacámoslo a relucir, pómoslo encima da mesa e isto vale igual para un obxecto TEA que para las de la Suiza, que para calquer cousa. Da igual o que queiramos falar, que ao final vamos a acabar no mismo. O que non me quedou claro é que van facer. Non me quedou claro se esos utensilios que iban a recuperar no punto limpio os van a cobrar ou non os van a cobrar, porque primeiro se dixo que tal, logo falaron algo polo bajines de gratuito, non me quedou nada claro, non sei o que vostedes van a facer. E do que estamos falando agora, que é o que vostedes apelan moitas veces cando os discursos non lle conveñen, que é dar xerto TEA, non dixo absolutamente nada, non sei que vai a facer, si vai a apoiar, si non vai a apoiar, si esa media solución que teñen
que dicen, non sei se é realmente outro negocio máis para a concesionaria que vai xestionar o punto limpio, a conta dos residuos, non sei, a ver se o aclara, en vez de acudir ao comodín dos comunistas, o intervencionismo e todas esas soflamas que vostede ten a ben deleitarnos cando non quere falar dos temas que realmente nos importan aos veciños de Punta Areas. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Bouzo. Señora Armida. Perdón. Vale. Señor Represas. Saben a diferencia? Que vostedes aquí están continuamente caciques, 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 e a vostedes cando dicen o que son, entón fan como as galiñas, revolotean. Pero que son os comunistas, intervencionistas. E isto é unha realidade. Nós somos liberales, orgullosos diso, encantados. Ben, ponse vermello, señor Ucha. Ben, no, é usted máis violeta, rojo tirando a violeta. Mire, vamos a votar en contra disto porque temos un servicio mellor. Porque temos un servicio mellor de cesión gratuita de todo aquel utensilio que entrega unha persoa porque na súa casa considera que non lle vai utilizar máis, se está en bo estado, outra persoa pode ir ao punto limpio e se lle vai a ceder de forma gratuita, a dar, a entregar. Iso é que vai pasar. E nada máis, veo que non lle interesa o servicio. Moitas gracias. Para o turno de peche ten a palabra, señor. Sí que me interesa, por eso propoñémolo. Por eso nos propoñemos, pero que a resposta é tan baixa, o nivel é tan baixo que é complicado, sabes? Porque non explicou absolutamente nada. Un servicio mellor, pero non explicou cal é o servicio, non se explicou cando vai a ser, por que vai a ser, pero bueno, da igual. Está claro que calquer cosa que sea de Punta Areas en común, da igual. Pero vamos simplemente ao fío argumental que utiliza. Vos sodes liberais, pero non explicades moi ben que significa isto. No público hai unha persoa que eu a veces falo con el e que sí que discutimos bastante sobre o liberalismo e demais, e ten as ideas bastante claras. Pero que pasa que aí nunca o explicades. Aí nunca o explicades, esas movidas. Pero mira, Real Decreto 1393/2000 de 19 de xullo polo que se indulta a don José Castro Álvarez, exalcalde de Pontareas e número 31 da vosa lista. Non sei se daquela o Partido Popular estaba en contra ou a favor dos indultos, pero eu creo que hai que subir o nivel, Fran. Se vostede quere insultarnos, ou intenta insultarnos, ou se vostede quere ridiculizarnos, intente buscar un pouco argumento un pouco máis de nivel, porque a nós, que nos chamen comunistas, que nos chamen intervencionistas, que nos chamen rojos, eso non nos preocupa. De verdade, o noso programa está aí, negro sobre blanco. A nosa forma de entender a vida está aí, negro sobre blanco. Quen nos coñece sabe como somos. Non intentes deshumanizarnos, que quen nos coñece sabe perfectamente, e acabo xa, alcaldesa, porque isto é importante, sabe perfectamente como somos. Non son violeta, son rojo. Eu son militante de Esquerda Unida. E Esquerda Unida non oculta absolutamente nada. Dice claramente o que pensa. E dentro de, e dentro de Esquerda Unida estamos en Pontareas en común porque o espacio que escollemos en Pontareas. É un espacio fermoso, que se ejecuta a través... Temos moito pleno por diante para seguir a través de asambleas e que eu o que sí que lle pido é que deixe de intentar deshumanizarnos. Porque, se non é o que genera é o populismo e o que genera o ruido e o que genera o odio, e ese é un problema. Moitas gracias, señor. Vamos a intentar utilizar a verdade e o rigor. E revise vostede o Real Decreto que lle dixen antes, vale? Pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción presentada polo concelleiro Manuel Ucha sobre a liberalización do peaxe da P9 Vigo-Porriño, bonificar a G57 Pontareas Valdemiñor. Pois volvemos a dar unha proposta de intervención, porque a política é iso, Francisco Josíos, é intervir na vida pública. Non se pode intervir sin ideoloxía. A non intervención tamén sería ideoloxía. Isto é un debate incluso filosófico. Pero bueno, do que vamos a falar do que lle importa a veciñanza, porque intervir
sobre os problemas e as realidades da veciñanza é fundamental. Sabes o que lle importa a veciñanza de Pontareas? As dificultades de acceso a Vigo por autovía, ou as dificultades de acceso a Pontevedra por autopista, ou as dificultades de acceso a Santiago por autopista, ou de acceso a Coruña por autopista. Iso é o que lle preocupa. E sabe vostede que pasa? Que cando vostede vai na P9, dirección Compostela, dirección Coruña, podes ir a ver un partido do Dépor, ou podes ir a un concerto de Rapans, ou podes ir a estudiar, ou podes ir incluso a traballar diariamente. Podes ir ao que te dá gana, pero o que tens que facer, sí ou sí, é pagar. Pagar unha peaxe a unha empresa multinacional que a intervención do goberno do Partido Popular fixo que durara 50 anos máis. Mira tú sin intervención, que pasa que vos intervides a favor da minoría e nós pretendemos intervir a favor da maioría. Nós queremos intervir o mercado da vivenda, por exemplo, queremos topar o mercado da vivenda e tamén queremos liberalizar as peaxes da P9. Porque é un problema real para a xente de Pontareas. Porque Pontevedra, que está a 35 minutos en coche escasos, ten unha barreira de 4, 5, no mellor dos casos, ou 10 euros se non tes telepeaxe. Porque as persoas que traballamos durante anos en Pontevedra, por exemplo, nos íbamos pola vella porque non podíamos afrontar o pago dos peaxes. Co custe de tempo e co custe de seguridade que eso implica. Porque non só estamos falando de custe de tempo, estamos falando tamén de seguridade. Porque as autopistas son moito máis seguras que as carreteras convencionais. Aí están os datos e as estatísticas. Sabes que pasa? Que o bipartidismo, o Partido Popular e o PSOE, o que está interesado, o que está preocupado é que engaña o relato. De quen é a culpa? Del PP ou del PSOE? E aí onde está desarticulados. Abel Caballero quere sair en túnel e os outros queren non sei que. Curioso tamén que o Partido Popular teña a jeta ahora de decir que la P9 non sei que. Cuidado que hai que ter cara dura, cara dura para que o Partido Popular fale da P9, cando firmaron un documento que nos condenaba durante décadas. E, ademais, se propón a través dunha emenda do Bloque Nacionalista Galego, porque é certo que isto quedara fora, pois porque non enlazáramos as dúas opcións, a liberalización tamén da AG57. Eu, curiosamente, que sou usuario diario desa autopista, pois esquecín que eso tamén nos afectaba diariamente, era que nos conecta co Valmiñor e ben que a sufro todos os días. Porque, curiosamente, a P9, que está bonificada no seu 50%, depende do Estado, se vas para lá e volves, non pagas. Pois non sei se sabedes que a AG57, que depende da Xunta de Galicia, curiosamente non está bonificada desa forma. Curiosamente, te reducen unha porcentaxe que non é a totalidade. E deso non dice nada o Partido Popular. E, hombre, non somos maioría as que vamos ao Valmiñor, pero eu creo que sí que sería unha boa solución para entrar en Vigo. Porque todo o mundo coñece a autovía que nos leva a Vigo e todo o mundo coñece os accidentes que se producen aí. Se liberalizáramos a peaxe de Porriño, pois moitas usuarias e moitos usuarios poderían acceder a Vigo por esa vía que é moito máis segura, ademais de que un pelín máis rápida. E esta é a realidade. Evidentemente, isto non depende deste Concello, pero que sí depende de articular un acordo de corporación, igual que se fixo co Proxecto Nacional 120, para que isto se leve a onde haya que levalo. E isto é o que lle importa a veciñanza. A veciñanza lle preocupan estas cousas porque lle afecta directamente no seu día a día. Pontareas en Común, que é tan intervencionista e é tan comunista, fai propostas deste calado. E esta é a nosa forma de entender a política. Señor Ucha, ten a palabra a señora Fernández Soaje. Gracias, presidenta. Ben, pois, evidentemente, pois a moción que trae aquí os compañeiros de Pontareas en Común fala sobre liberalizar a peaxe da AP9 no tramo que ven de Portugal, ao marxe de que todos entendemos que a realización dese túnel é imprescindible para poder mellorar as conexións con Vigo de todos os concellos que estamos limítrofes a él e que temos que acudir pois por traballos, por estudos, por médicos, etc. Evidentemente, bueno, sería un paso instantáneo que se podría adoptar, algo xa que se vería inmediatamente, que como sabemos, pois iso, a obra do túnel levará anos executala,
e, polo tanto, pois non vai a ter a inmediatez que podería ter se liberamos ese tramo, non? En canto á bonificación da autopista G57, que efectivamente vai ao Valmiñor, bueno, pois o 6 de febreiro do 2025 do ano pasado o Partido Socialista na Xunta de Galicia tamén solicitoulle ao Partido Popular a bonificación de esa autopista, pero o Partido Popular di que non. Iso sí, non lle quepa vostede dúda, señor Ucha, que se o Partido Popular pasa a oposición será o primeiro en exixir que a G57 sexa liberalizada. Polo tanto, bueno, dende o Partido Socialista imos a votar a favor, por suposto a favor de que se liberalice a G57, que se liberalice tamén ese tramo que, bueno, aquí non vai a solucionar moito o que Pontareas, pero sí que é verdade que vai a posibilitar quitar tráfico pesado da A55, polo tanto vai haber aí unha mellora, bueno, inmediata, non moi significativa, pero, bueno, sí unha mellora e, polo menos, vamos adiantando algo mentras non se construe o túnel, nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, este proxecto de unir a porta da cidade de Vigo, que é a maior no sur da provincia e no sur de Galiza, co Porriño, está ben e todo o mundo estuvo de acordo. Pero isto o que hai que plantexarse é se nos vai a beneficiar a todos as usuarias e usuarios tanto da nosa vila de Pontareas como do resto da comarca. Está claro que uniría ese punto e sería a entrada directa se vas directo a Vigo, evidentemente, pero non se vas, por exemplo, cara ao punto de enlace coa autopista cara ao norte, o eixo norte, cidades como Pontevedra, como Santiago, como a Coruña. En ese caso, os puntos de salida que dá ese túnel, ao final te ocasiona un retroceso para coller o enlace que está en Puseiros. Eso sería unha cuestión que sería importante solventar. Polo tanto, outra cuestión paralela que nos parece máis importante, porque o desenvolvemento deste túnel vai a durar o que suelen durar estas obras faraónicas bastantes anos, sería importante que as administracións públicas e, sobre todo, as máis afectadas empezasen a reclamar a liberalización deses peaxes, tanto da P9 como da G57. E isto por qué? Bueno, porque aparte de ser unha sangría para todos os cidadáns, moitos, como decían, van a traballar e outros se desplazan por outras cuestións persoais ou non, sería a maneira de diversificar o paso dos vehículos. Son tramos, sobre todo, que teñen moi pouco tráfico de vehículos, uns 6.000 e pico vehículos por día, mentre estamos falando de unha densidade de tráfico de máis de 70.000 vehículos no que na 52 e 55. Polo tanto, sí que incidiría moi beneficiosamente a que todo o mundo utilizara a 52, se teso obriga de pasar por ela, e a 55 fose moitísimo menos perigosa, porque tería tamén menos densidade de tráfico, e a emenda iba en ese sentido, agradezo que se teña en conta. E, aparte, os accidentes, eso é importante. En este momento, non solamente os días de choiva nos xogamos a vida e o noso vehículo, sino que, retrasa moitísimo ir por un tramo onde tes que ir permanentemente a 60 ou como máximo a 80, nunha zona de doble carril. Susto co impulso desta proposta de liberalizar o que é a peaxe, tamén iría encamiñada a outras medidas como é tamén mellorar os accesos e as conexións ás autoestradas, que en este momento ao mellor non son as máis idóneas nin as máis accesibles, e tamén impulsar as melloras das dúas autoestradas, a 52 e a 55, coas reformas e asfaltados que necesitan, e impulsar o uso do transporte público, que nos parece fundamental. Non solamente loitar contra a contaminación, sino tamén contra o cambio climático, é unha cuestión de mobilidade sostible e de minguar tamén o número de vehículos que entran a diario na cidade de Vigo
Vigo que transitan por estas autoestradas. Grazas. Moitas gracias, señora Fernández Dávila. Non sei se entendí ben. Presentou aquí unha emenda ou unha emenda do Parlamento? Es que non temos constancia. Sí? Non lle importa repetir? Vale. En lugar de bonificar, liberalizar. Vale, graciñas. Vale, moi ben. Ten a palabra o señor Represa. Sí, bueno, señor Ucha, quere que votemos a favor ou non? Igual se votamos a favor, marcha. Ou escapa antes de votar. Igual non sei. Eu pregúntolle. Vostede quere que isto salga por unanimidade ou sale sarpullido ou así e alersia? Ponse máis vermello todavía? Ou que vai pasar? Non, porque, claro, un comunista aí, con un voto a favor liberalista, igual a vostede pode... non sei, igual pechan a porta da súa sede. Non sei. Digo, porque sempre se pon todo... Non? Sí, aceptaranllo, os seus. De verdad? Bueno, pois, se nos deixa, claro, se nos deixa, se non, pois votaremos a favor da moción con os puntos e coa emenda de engadido, o sea, de forma íntegra, con todo, pero, bueno, ora dirá, espero que non sente precedente, ou creo que non diga iso. Hai cousas que podemos entendernos, pero sin que nos nuble e nos confunda esa visión ideolóxica que, non sei, vostede debe soñar con ela, nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Está espeso hoxe, Fran, a verdade é que... A ver, todo o mundo pode ter un mal día, eso está claro, pero que vostede acumula moitos. Sí, home, mira, a responsable de comunicación de PEC está ahora frotando esas mans, xa te digo, porque dá vostede cada clip para facer uns vídeos, é que é tremendo, pero fora das bromas, isto é serio, joder. A política é serio, mira, vostede quere quitar a parte ideolóxica sempre das propostas, non? Porque sabe vostede que foron moitos anos de traballo de antipolítica, non? Pero é curioso, porque vostede é profesional da política. A min non é que me teña que permitir ou non permitir entrar na sede, a nosa sede está aberta, permanentemente aberta. E é que eu non son político profesional, eu son docente. Vale, eu vou a dedicar á docencia. Ao mellor algún día me dedico 4, 8 anos a ser político, non o sei, non vou a decir que non, máis de 8 xa lle digo eu que non, xa lle aseguro. E máis de 4 veo difícil, pero máis de 8, entendendo dedicarse á política como ter responsabilidades políticas, non? Porque isto que fago agora, pois o fago no meu tempo libre, igual que todas as miñas compañeiras e os meus compañeiros. Porque nós traballamos así, somos un espacio asambleario. A usted non lle gusta, pero non somos un espacio asambleario, decidimos os votos en asambleas, que son abertas, e que pode participar todas as persoas que se sintan cómoda con o noso programa de goberno. Isto te pode gustar máis ou te pode gustar menos, pero é unha forma de entender a política. O que sí que non temos a nadie nas nosas asambleas é que cobre 70.000 euros por dedicarse á política. A nadie. A nadie. Nin temos a nadie que estea facendo carreira en política. A nadie. Nin temos a nadie que teña aspiracións máis alá de construir unha vida máis bonita. Que isto sona moi utópico, ya sabes, que os comunistas son así. Utópicos, somos así, los rojos somos así, utópicos, pero que nós non nos negamos a vivir mellor, e non nos vamos a negar, e isto fai que podamos vivir un pouquiño mellor, e isto concatenado con outras moitas cousas faría que a veciñanza de Pontareas vivira un pouquiño mellor. E dito isto, agradezo profundamente o voto a favor do Partido Popular e entendo que fala tamén en nome de ACIP. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández.
Señor Represas, eu non sei se o compañeiro de Pontareas en Común vaise por máis vermello ou non. O que sí que o mellor, despois do seu voto a favor desta moción, igual o que se pon vermello é vostede dunha chamada de San Caetano. Igual, Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Nada, moi brevemente, porque eu entendo que o señor Francisco Jesús tiña que encher 3 minutos de disertación que non tiña e algo tiña que dicir. Ben, eu o que agradezo é que por fin se poñan do lado da veciñanza. Non defendan o seu partido dende Madrid, en cambio, que aporten todos o seu traballo para mellorar a vida das cidadáns de Pontareas. Ben, o que deben recordar quen foi o responsable directo da prórroga da P9. Eso sí que deben recordalo ben, quen foi a persoa que asinou eso para que estuveramos ligados a esa concesión durante décadas. Moitas grazas. Xa está. Antes de pasar a votación, recordarlle si lle quere votar algo en cara a señora Fernández al señor Represas, vostede tamén revise o que fan en Madrid, o Bloque Nacionalista Galego, o que fai en Madrid, que é totalmente distinto ao que está a facer en Galicia. Totalmente, sí. A P9 precisamente non está liberada por votos en contra. Pregúntese por que partidos. Pasamos a votación. Votos a favor. Sí.
Antes de reanudar o pleno e continuar co pleno, decirlle que, aínda que non votamos por separado a emenda, dímola por suposto que estaba aprobada a emenda. Digo, non, porque non fixemos a aprobación por separado. Pero quero dicir que como non fixemos a votación por separado, pero para que conste, vale, que por si acaso. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción presentada polo concelleiro Manuel Lucha para impulsar un plan de clima en Ponteareas. Ten a palabra o señor Lucha. O clima terrestre atópase nun proceso de cambio intenso e acelerado. A evidencia científica que sustenta esta afirmación é concluinte está suxeita a un nivel de incerteza extraordinariamente reducido. O cambio non fica reducido a un exercicio académico, senón que xa é percibido con claridade pola cidadanía na meirande parte do planeta. A Terra se está a aquecer a un ritmo que se supera cada ano. Os últimos datos fornecidos polo Plan Intergubernamental para o Cambio Climático das Nacións Unidas indica que no presente ano a temperatura promedio da atmosfera terrestre xa superou o incremento do 1,5 grados centígrados relativamente aos valores preindustriais. Lémbrese que este incremento é o valor que o Acordo de París fixaba como obxectivo para finais de século. Os valores promedio xeralmente non son representativos da situación dunha rexión determinada, xa que a variable no espazo do quecemento da atmosfera é moi acusada. Así, por exemplo, os aumentos de temperatura previstos para finais deste século en Ourense e na zona interior da provincia de Pontevedra no verán sitúase no intervalo de 3 a 5 grados. Pero mesmo dentro de ámbitos xeográficos reducidos, as diferenzas poden ser notables, especialmente no caso da asistencia de áreas urbanas, nas que se ten comprobado que a temperatura pode estar entre 0,5 e 3 grados superior a registrada fora da cidade. Trátase dun fenómeno denominado illa urbana de calor. Como podedes comprobar, isto que acabo de ler non é meu, non é algo que escribira eu, sino que é a introdución que fai que Ponteareas en Común traia decididamente a proposta de facer un plan do clima para Ponteareas. Por que? Porque temos un problema. Temos un problema a nivel mundial, temos unha situación extremadamente perigosa que está afectando xa a centos de miles de persoas con refuxiados climáticos moi lonxe de aquí, pero que está pegando xa moi preto de aquí, como pode ser a Dana ou como pode ser fenómenos atmosféricos dunha magnitude fundamental. Pero como se materializa o cambio climático nas nosas realidades? Como se materializa a situación de vilas tan pequenas como Ponteareas? E que podemos facer desde o municipalismo para combater estas realidades? Pois Ponteareas parte en desventaxe. Supoño que a concelleira saberá, porque creo que controla algo do tema, é que temos 3 indicadores que son tremendamente perigosos. Vou a tratar de darlle explicación. A porcentaxe de superficie impermeabilizada, a densidade de cobertura de árbores e a superficie ocupada por infraestructuras verdes son 3 indicadores que se utilizan no urbanismo verde. E Ponteareas ten un porcentaxe de superficie impermeabilizada do 57%. Unha densidade de cobertura de árbores dun 2,6 e unha superficie ocupada por infraestructuras verdes dun 6,4. Estos valores, por sí solos, non nos indican moito, pero se o comparamos, podemos ver como, por exemplo, a cobertura de árbores de Lugo é o 6%, a cobertura de árbores de Vigo é o 5,9% e de Compostela o 5%. Nós estamos nun 2,6%. E, ademais, temos un dos valores máis altos de porcentaxe de solo impermeabilizado. E, ademais, as infraestructuras verdes ocupan só o 6,4% do territorio, lonxe do 14 de Vigo ou do 22 de Pontevedra. En consecuencia, a todo isto, Ponteareas é unha das vilas peores preparadas para combater as consecuencias do quecemento atmosférico, ao mesmo tempo que é unha das zonas onde o cambio climático vai impactar con maior intensidade. Todo o mundo que vive en Ponteareas ou todo o mundo que habita ou que coñece Ponteareas sabe que en verán se dan realidades que son moi descoñecidas para vilas que non están tan lonxe. As persoas que viven en Vigo e que veñen un 12, un 13, un 14 de xullo a Ponteareas e pasean ás 3 da tarde polo centro da vila se dan de conta de que temos unha situación complexa. Evidentemente, isto non é responsabilidade deste goberno, ni tampouco é responsabilidade do goberno anterior, é responsabilidade de moitos anos de deseño do urbanismo cunha mirada afastada da realidade climática. Por todo isto, a través desta moción, Ponteareas en Común o que solicitamos é regresar á racionalidade. Iniciar
e facelo de forma urxente. E, desgraciadamente, esta moción tamén se atrasou a elaboración dun plan municipal de adaptación ao cambio climático que recolla entre as súas prioridades o deseño e execución de refuxios climáticos na vila, a xeración de espazos habitables, mesmos en condicións de vaga de calor, asociados á naturalización do sistema urbano, ten que ser un obxectivo central para as políticas urbanas, así como o suministro de enerxía, de auga ou a xestión de residuos. O plan ten que definir como se consiga a maior superficie posible de sombra na área urbana, preguntándose, e remato xa, unha serie de cuestións ineludibles. Que tipo de poboación utiliza o espazo público? Para que a usan? Cando é máis necesaria a xeración de sombra? Onde ten que ser xerada? Cal é a accesibilidade dos espazos de sombra? De momento, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Boa noite de novo. Dentro do Partido Socialista vamos a apoiar esta moción. Creemos que estamos ante unha realidade que nos está atropelando a todo o mundo, a pesar dos grandes negacionistas, do cambio bioclimático, negacionistas perigosos, porque aparte teñen poder de como se xestionan as políticas públicas. O primeiro principal país do mundo como é neste momento Estados Unidos, totalmente con políticas que van precisamente cuestionando o que a ciencia ven a determinar e a decir que estamos nun problema que estamos chegando a un punto casi de non retorno, e Pontareas, como outras moitas partes do noso país, pero concretamente en Galicia, Pontareas é unha das zonas que climáticamente sufre máis olas de calor importantes por estar nunha zona interior. No Baixo Miño é unha zona, é unhas horas de calor que no mes de xullo do ano pasado, por exemplo, superan os 35 grados amplamente, e que son horas de calor que se prolongan continuadamente no tempo. E, por lo tanto, necesitamos avanzar en políticas que poidan contribuir ao benestar das nosas persoas. Nós entendemos esta moción desde o punto de vista construtivo, desde o punto de vista da colaboración entre todas as forzas políticas para poder facer do noso concello un concello máis habitable, mellor habitable para, sobre todo, aqueles colectivos máis que máis lle afecta esta problemática, como son as persoas maiores, os nenos, as persoas con enfermedades crónicas, traballadores expostos a esta nova realidade. Por lo tanto, non estamos falando de refuxios climáticos nin de avanzar en esta materia como un capricho. Estamos falando dunha necesidade vital que temos que afondar en ela, e creemos que a iniciativa marca un punto interesante para traballar de consenso, porque é unha mirada que temos que ter máis alá dunha legislatura, porque evidentemente os cambios teñen que ser estruturais e teñen que ter continuidade no tempo. Por lo tanto, nós nos sumamos a esta iniciativa, esperemos que o Goberno tamén, esperemos que isto non quede nun cruce de reproches. Sabemos que nos van a quitar o noso exemplo da Praza Maior e todo isto, xa yo digo eu, para que non nos diga os grupos do goberno, pero creemos que tamén, incluso daquelas cousas que non se fixeron de todo ben, pois aproveitemos para poder mudalas, cambiarlas e poder contribuir con unha nova visión e, sobre todo, atendendo a unha realidade que nos está empuxando de unha maneira clara a facer cambios, a acometelos antes de que sexa demasiado tarde. Por agora nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor Bouzón. Sí, grazas, presidenta. Pues nós estamos de acordo coa iniciativa que plantexa aquí o Concelleiro de Pontareas en común, e vai un pouco na liña dun plan que realmente xa existe neste Concello, que pasa que non se soubo nada máis del dende o ano 2023, que é o Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostible, seguro que lles pode soar, que foi un plan posto en marcha polo anterior goberno, liderado polo BNG, para preparar a nosa vila ante os retos que exixía o cambio climático. Falamos de que o cambio climático... Tranquilos, señores, o Partido Popular, tranquilos. Falamos de que o reto do cambio climático é un dos maiores retos que afronta hoxe en día a humanidade. Sabemos que non hai planeta B, é unha frase moi recurrente, utilizada a veces únicamente como eslogan, non? Todos sabemos
esta cuestión do greenwashing, non? Que ao final todos nos sumamos ao ecoloxismo e a esta cuestión de salvar o planeta, pero non sempre isto se acompaña de feitos, non? Nos, igual que dicimos que non hai planeta B, sabemos que non hai Galiza B, que non hai Pontareas B, e ao final a nosa terra, os nosos recursos, a nosa paisaxe constitúen a nosa identidade, deseñan o lugar e a forma na que vivimos. Eu falaba de que este plan de acción que se aprobou hai uns anos aquí neste Concello procuraba preparar a vila ante eses retos que exixía o cambio climático. E é certo que eran retos difíciles, non? Eran retos difíciles porque, como tamén xa se sinalou aquí, o punto de partida era crítico, non? Viñamos de un modelo de urbanismo caótico e salvaxe que durante décadas deixou de lado esa cuestión e se centrou únicamente en edificar e Pontareas, lamentablemente, cando nos chegamos ao goberno, carecía desa rede de arborado e os poucos que existían, e algúns aínda están así a día de hoxe, están debaixo de balcóns, sin posibilidade de crecemento, causando molestias á veciñanza, porque o prioritario non era construir un modelo de vida pensado para as persoas, sino que era esa construcción salvaxe, non? E así vemos moitas rúas hoxe en día que teñen as árbores pegadas ás vivendas, deixando 50 centímetros ou 60 centímetros en moitas ocasións de beira rúa. E nos, por moito que sei o que vai a dicirse agora o Partido Popular, nos revertimos esa situación, fomos actuando en todas as rúas, en todos os procesos de recuperación de espacio público para as persoas, se introduciu unha gran rede de novo arborado, non só iso contribúe á recuperación a loita contra o cambio climático, pero é un dos factores fundamentais para ese obxectivo, non? Entón, remato xa que se me vai o tempo, nós estamos de acordo con esta iniciativa e insistimos que é un traballo xa iniciado e que a día de hoxe debe continuar e apoiamos que isto continúe a ser así. Moitas gracias, señor Bouzó. Ten a palabra a señora Fernández Taguas. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Pontareas neste senso non parte de cero. De feito, fomos o primeiro Concello de Galicia en aprobar a nosa infraestrutura verde, a nosa estrategia de infraestrutura verde, que é unha folla de ruta que precisamente recolle todo o que se demanda nesta moción e, ademais, moito máis, non? Non é unha declaración de intencións, é unha estrategia real, aprobada en execución con medidas de adaptación ao cambio climático, coa creación de refuxios climáticos, plantación de arborado, recuperación de espazos públicos e mellora da calidade ambiental. Porque si, vostedes, os da bancada de enfronte, sempre queren abandeirar que son os máis verdes, os máis medioambientalistas, os que máis defenden o medio ambiente, pero ao final, cando teñen responsabilidades de goberno, me refiro ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista, pois o que amosan é o contrario. Teñen un plan do clima que non aplican. As súas políticas traducíronse en execucións de proxectos e de obras que o que convertiron ao noso pobo e ao noso centro do casco urbano foi nunha illa de calor. Unha illa de calor que todo o mundo que vai por ali lle cega, primeiro porque o chan é blanco e reflicte, e porque non hai zonas de sombra, nin as árbores son as especies máis idóneas esas que escolleron para ese ámbito. Por iso, nós o que temos que facer, por suposto, é mitigar ese efecto de illa de calor, e o imos facer. Estiveron vostedes, algún de vostedes, neste salón de plenos, cando se fixo esa explicación do que vai a ser o noso plan de actuación integrado con estes fondos europeos que acadamos, que unha desas accións vai a ser na nosa praza de Bugallal. E que se lle vai a facer? Pois porlle unhas pérgolas para crear zonas de sombra, renaturalizar esa praza de Bugallal, que é o corazón do noso concello, e dotar a esas xardineiras de especies arbóreas que teñen que ser as que nos den cobertura e nos den espacios de zona verde e nos refresquen o noso espazo urbano. Entendemos a preocupación de Ponteareas en Común porque a loita contra o cambio climático é urxente e, por suposto, afecta a vida cotiá da veciñanza. Pero o que non compartimos é a necesidade de duplicar plans ou documentos porque xa temos un instrumento aprobado, pioneiro e avalado por expertos que nos permite traballar con rigor e eficacia.
O que precisamos agora non son máis mocións que repitan os xa feitos, senón sumar esforzos arredor desta estrategia de infraestructura Berce, facer seguimento do seu cumprimento, mellorala entre todas as forzas políticas e, sobre todo, avanzar na súa execución para que a veciñanza note os resultados. Por lo de agora, nada máis. Moitas gracias, señora Fernández Tabuas. Ten a palabra o señor Ucha. Son cousas diferentes, Silvia. Son cousas diferentes e, ademais, eu creo que ese exceso de... non sei, ese exceso de optimismo en execución, refuxios climáticos. Onde hai un refugio climático en Pontareas creado por vos? Onde hai unha recuperación? En onde? É que isto está falando de outra cousa, non está falando da Freixa, non está falando dos espacios naturais que xa existen. Estamos falando de outra cousa, estamos falando de urbanismo sostible, estamos falando de refuxios climáticos dentro da capacidade urbana. Non estamos falando de poñer en valor espacios naturais, non estamos falando de reconfigurar o urbanismo. A realidade é que todos os proxectos que facedes, todos os proxectos que levades adiante, son co mesmo cemento que facían os anteriores. Cal é a diferencia? Dádenos un proxecto que haya unha diferencia en cuanto a esta materia. Se pode responder a isto, que recuperación de espazo público, aparte do anunciado da Plaza Bugallal, que isto xa cheira, é todo anuncio, non? Está claro que agora xa chegan as eleccións e hai varias cosas que resolver, non? Toda a propaganda que vais a utilizar para as eleccións, non? Dicir, que vais a vender para as eleccións e ver como vos presentades. Eso son as dúas cosas que vais a preocupar a xente Pontareas ahora mismo. A ver que vendedes e a ver se a CIP ten ou non papeleta. Que parece que sí, porque activaron as redes sociais, está Nico aí traballando duro, eu creo que algo debe haber, que vai co teléfono para todos lados, así que eu, ou ele está metendo presión á alcaldesa, ou algo pode haber, pero fora bromas, non, ese exceso de optimismo non, Silvia, non vai por aí, isto, mira, Pontareas precisa acadar o 80% da superficie de sombra en beirarrúas nas vías primarias, un 60% nas secundarias e un 100% nas zonas de xogo e nos parques públicos. Estamos super lonxe deso e tú eres consciente deso. Como son as realidades? É dicir, como vas a baixar a un parque en xullo, en maio ou en xuño en Pontareas? É imposible. E os que hai con sombra, mira como está, o de Pardellas que ten sombra, mira ti como está. Pregúntate ao concelleiro como está. Entonces, vai a concretar moito máis, Silvia, moitísimo máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Nada, moi breve, como ben decía o concelleiro de Pontareas en Común, eu creo que son iniciativas complementarias. Ao final, evidentemente, non podía sair, como non podía ser de outra maneira, a situación da Plaza de Bugallal. Se ese fora o único problema climático que ten Pontareas, pois daríamos cun canto nos dentes, pero a realidade é moito máis complexa, moito máis difícil incluso de resolver entre todas e todos, e iso eu creo que é o que está falando. Estás falando de racionalizar horarios de exposición ao traballo incluso dos traballadores municipais, estamos falando de pôr as instalacións municipais a disposición das persoas vulnerables cando están climatizadas, estamos falando de cuestións importantes que poden ir máis alá, pero están sobre todo, eu creo que falando dun cambio de paradigma, e antes o compañero do Bloque o explicaba. Pontareas ten difícil solución, esa é a realidade, quer dizer, ou derruímos varios edificios, que podría ser unha opción, ou as rúas quedaron como quedaron, e iso precisamente da bancada da oposición non foi culpa, parkings feitos debaixo de rúas públicas, balcóns que case se pegan uns cos outros nunha rúa. Ese foi o urbanismo que hubo en Pontareas, esa é unha realidade, e esa realidade é difícil de resolver. Agora, evidentemente, algunhas cuestións sí que se poden facer, e evidentemente o problema do cambio climático non está circunscrito á situación da Praza de Bugallal, que evidentemente que eu non me dou en prenda, é dicir, que é millorable, evidentemente que é millorable, e que aplaudimos todas aquelas iniciativas que fan, pero debemos pasar xa da propaganda e do autobombo a tomarnos estes temas un pouco máis en serio. Vostede antes falaba do acto, nós estuvemos nese acto onde se presentou o plan integral. Bueno, estuvo ben, como un mitin de campaña do Partido Popular que se truxo o conselleiro e se obviou invitar a outros organismos que realmente son os que poñen os fondos a través da Comunidade Europea. Pois, home, está ben, truxo o conselleiro que nada ten que ver con esta iniciativa, pero, bueno, para eso sabemos que eso se lle dá moi ben.
a propaganda, a publicidade, e evidentemente o vamos a ver e a sufrir máis intensamente seguramente nestes vindeiros meses conforme se acerquen as eleccións municipais. Nada máis. Gracias. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, brevemente, porque aquí ao final está moi claro en que sitio está cada quen. É dicir, ninguén pode cuestionar a longa trayectoria do BNG de compromiso co medio ambiente e todos sabemos, aínda por experiencias moi recentes, cal é a defensa do Partido Popular, non? Antes falábamos de que a nosa terra e os nosos recursos pois deseñan o lugar no que vivimos e fronte a iso sabemos cal foi a súa postura aínda nestes meses. Aínda vostedes se siguen laiando de que fracasasen, grazas á movilización social, proxectos que buscaban a depredación e o espolio do noso medio natural. E falamos do caso de Altri, non? Vostedes aínda a día de hoxe choran porque grazas á movilización social se frease esa depredación da nosa terra. E antes falaba da nosa longa trayectoria e compromiso co medio ambiente e que nos non renegamos da nosa responsabilidade de goberno e nos estamos moi orgullosas e orgullosos do compromiso acadado por este grupo político co medio ambiente e do traballo feito e da exemplaridade dada nesa loita contra a emerxencia climática que situou Pontareas á vanguarda dos concellos galegos. Porque aquí falábamos de arborado, foi unha cuestión da que se me deu tempo a falar antes, pero podemos falar de máis cuestións que nos puxeron á vanguarda dos concellos galegos a pesar da oposición do Partido Popular. Podemos falar dunha rede de calor por biomasa que eliminou 5 caldeiras de gasóleo para cambiálas por a estela de madeira. Podemos falar da reducción de CO2, recuperando espazos públicos para as persoas, apostando pola compostaxe, rehabilitando edificios públicos con eficiencia enerxética, renovando a iluminación pública a LED. É dicir, non se trata dunha cuestión puntual, sino que se trata dun modelo e dun proxecto de goberno e dun proxecto de vila pensada para as persoas que é o que nos define ao BNG. E xa para rematar, vostede falaba da Praza Bugallal. Eu, cando queira, reto a facer un exercicio. Vamos a analizar cantas árbores hai agora na Praza Bugallal e cantas árbores había antes desta reforma. E así podemos facer con todas as rúas que foron reurbanizadas dende o ano 2015 ata o ano 2023 que estivo o BNG do goberno. E podemos falar do outro exemplo, a Rúa Redondela. 9 falsas acacias tiña a Rúa Redondela fronte ás en torno a 30 árbores que hai agora nesa rúa. Ese é un modelo de vila pensado para as persoas e pensado para combater o cambio climático. E podemos falar de moitas outras, como Fernández Vega, como Paseo Matutino, etc. Por lo tanto, leccións de loita contra o cambio climático do Partido Popular, permítame que non vamos a aceptar dende o BNG. Está claro. Ten a palabra a señora Fernández Taguas. Sí, moi rapidamente. E diríxome aos 3 partidos da oposición. No tempo que levamos de goberno, que creo que son máis alá de 2 anos e medio, as actuacións maioritarias que fixemos en inversións en obras non foron no espazo público, foron nos edificios municipais. Edificios que crean servizos, edificios que estaban en situacións precarias. Sobre todo en servizos sociais tocamos todos os edificios, porque todos estaban nun estado lamentable. Pero lamentable é que entrabas e cheiraba, pois, xa sabemos o que cheiraba cando imos ao baño, non? É dicir, non podemos ter os servicios nese estado de abandono. A única obra de rexeneración urbana que estamos a facer é estas das contorna dos xardíns das Xiraldas, da contorna do Concello. Unha obra que para nós non era prioritaria. Non era prioritaria por isto mesmo que acabo de dicir, porque para nós o prioritario son os servizos, e que a cidadanía teña uns servicios de calidade, non son as persoas que as atendan, senón nos propias institucións, nos propios edificios, nos propios equipamentos, e que temos que seguir invertindo neles. Pero tivemos que facer esta obra, porque era unha obra que efectivamente viña dunha subvención dun goberno anterior, pero que non era a nosa política de rexeneración urbana. Era unha obra que simplemente puña pedra onde antes había asfalto e beirarrúas.
Nos incrementamos as zonas verdes, vaise ampliar o que ven sendo xardíns da Xiralda, plantar máis especies arbóreas, porque, señor Bouzó, non é o número de árbores, é a superficie de cobertura arbórea, a sombra que xenera. E por moitas árbores que teña vostede ali, que son cucañas, non xeneran superficie de cobertura de sombra. Entón, o que lle estou dicindo, ao mellor non lle gusta, pero o que se vai a convertir esta contorna en unha zona máis verde e máis renaturalizada. E sí, tamén con esa obra que se vai a facer na Praza de Bugallal. E só vos poño un exemplo. Nos quitamos ese caucho que estaba nese parque infantil, e vostedes botaron as mans á cabeza, incluso fixeron unhas publicacións nas redes sociais alarmando a veciñanza que quitábamos o caucho, un elemento que é nocivo para os pequenos, que só hai que poñerse así de lado e ver como no verán suben, perdón que me estou estendendo, suben esas partículas que son pois canceríxenas, e puxemos un material biofílico como é a madeira. É dicir, non están ubicados. Entón, nada máis, simplemente nós sí que seguiremos apostando por renaturalizar a nosa cidade, porque sí, señor Pérez Prego, estou moi orgullosa do meu pobo e sei que ten moitísima marxe de mellora, e así o faremos. Moitas gracias, señora Fernández. Bueno, esta es la anécdota. Turno de peche. Sí, bueno, Silvia, eu entendo que esteas de campaña electoral, xa. Non, é larga a campaña electoral. Madre mía, Francisco Jesús, a verdade que hoxe estás sembrado, sí. Sí, no, a verdade que eu coa pancarta, vale. Bueno, pois nada, Francisco Jesús, cada quen o seu, vale. Nós seguiremos intentando propoñer propostas que son de interese para a ciudadanía. Isto non é de combater o cambio climático, porque nós estamos na terra, Sabemos que desde Pontareas pouco podemos facer, o que podemos é combater as consecuencias do cambio climático. Silvia apuntou agora a cobertura arbórea, pero claro, como está ese modelo campaña electoral é moi difícil porque vais a boicotear absolutamente todo o que saia desta bancada, pero unha cousa, Silvia, é importante o rigor, vale? Nós non criticamos o cambio de caucho. Pontareas en común? Non, vale? O digo porque, claro, a min esta disputa entre o bipartito e o goberno actual a ver quen ten máis responsabilidade e a ver quen ten menos responsabilidade, mira, Pontareas en común é algo diferente. Se algún día gobernamos, se algún día temos a sorte de gobernar, o intentaremos demostrar, pero te aseguro que te vas a dar de conta de si gobernamos, segurísimo, 100%, porque as cousas que coñecemos van a ser moi diferentes. E dito isto, pois nada, non me deixe resposta a casi nada, entendo que vais a votar en contra e xa está, porque como propón Pontareas en común, pois nada, veña, pa diante. Pasamos á votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a moción presentada por o concelleiro Manuel Lucha sobre a condea da violencia racista e os discursos de odio contra a comunidade marroquí e emigrante en Torre Pacheco. Sí, bueno, esta moción foi presentada en xullo despois dos incidentes racistas de Torre Pacheco en Murcia. E, bueno, é certo que pasou moito tempo, pero está máis vixente que nunca, non? Eu quero ler un tuit que saiu outro día nas redes sociais que decía: «Estou moi afectado por esta noticia. El Estado le quita a una hija a sus padres, los menas la violan y la solución que le da el Estado es suicidarla. La España de Sánchez es una película de terror». Este señor non é un cuñado de bar. Este señor é o voso socio. Este señor é o líder do tercer partido máis votado no Estado español. É o socio do Partido Popular. Esta é a realidade. Ademais de mentira, ademais de mentiroso, é un racista. E claro, poderías decir, bueno, pero que aquí non está este señor. Non está este señor. Mira, hai persoas desa bancada, eu teño alguna captura por aí feita, non? Porque a veces cando toca dar argumentos sobre perigoso que é a situación na que estamos, cando persoas que se sentan nun goberno como ese comparten tweets de hazte oír, temos un problema. Cando comparten tweets de la falange española, temos un problema. Cando comparten
tweets de dous dictadores sanguinarios, temos un problema. E iso que temos en fronte, non estou falando de Santiago Abascal agora mesmo, estou falando de persoas que se sentan aí ou que influyen sobre o que se dice aí. E a realidade das persoas migrantes está empeorando. Eu sabedes que intento contar moi poucas veces cousas persoais, pero eu tive a sorte de dar clase nun municipio onde o 25% era a poboación musulmana, nun instituto de 1000 alumnos e alumnas. E era o ano 2017, cando eu cheguei, e era o ano 2018, despois dunhas eleccións, donde Vox alcanzaron as cuotas de poder moi elevadas, donde un alumno musulmán me dixo o día seguinte: "E agora que pasa conmigo, Manuel?" E iso que parecía inocente, co paso dos anos, eu fui reflexionando. As persoas migrantes, especialmente as persoas musulmanas, están sufrindo nas súas carnes diarias o racismo estrutural da dereita española. O Partido Popular non só non defende a estas persoas, sino que está alimentando o odio a estas persoas. Pontareas ten unha comunidade de migrantes moi elevada e ten unha comunidade de persoas musulmanas en auxe. Estas persoas son cidadanía. Estas persoas teñen dereitos de cidadanía. E estas persoas deben sentir o apoio directo das súas institucións. O racismo sucedido en Torre Pacheco é froito dun caldo de cultivo de moitas décadas. En Torre Pacheco hai persoas musulmanas de segunda e terceira xeración, igual que había en Yuncos, no pobo no que estaba eu. Eu un día preguntei, despois dun acto racista no recreo, preguntei en clase, quen daqui naceu en Yuncos? E o único que naceu en Yuncos fora Amal Hamzit. E esa é a realidade, que vosotros separades entre los de fuera e los de aquí. Entre los que le pertenece el pueblo y los que no le pertenece el pueblo. E Pontareas é un lugar diverso. E Pontareas é un lugar aberto. E Pontareas é tan musulmana como cristiana. E Pontareas é un pobo que non ten por que ver como as súas veciñas e os seus veciños sofren por levar un velo na cabeza ou sofren por ser musulmáns. E esta é a realidade de Torre Pacheco que se traslada aquí. E hoxe, en día, está en auxe. Ao señor Concelleiro de Facenda non lle interesa, porque outra vez máis non empatiza. E outra vez máis, como el non sofre esas violencias estruturais, non é capaz de entendelas. Pero en Pontareas en Común estamos aquí para visibilizar isto. En Pontareas hai persoas que están sofrindo racismo. Muchas gracias, señor Ucha. Ten a palabra o señor Fernández Pérez Prego. Bueno, como decía o compañeiro, lamentablemente hoxe está máis vivo que nunca este debate, non? E o problema é que, aparte, este discurso de odio que está xerando este país, con un único objetivo, que é derribar un goberno. E se utiliza todo. E se utiliza, neste caso, a xenofobia e o racismo dunha maneira clara e descarada. Ainda por encima con datos totalmente falsos, que as propias cifras de organismos públicos desminten con claridade, non? Mentre a taxa de delitos sigue baixando no noso país, a inmigración duplicouse, pasou dun 6,3 a un 13,4%, por lo tanto, esa relación que se quere facer moitas veces do aumento da delincuencia, que é falsa, co aumento da inmigración, pois os datos a desminten dunha maneira clara e rotunda. Pero hoxe podemos estar aquí en Pontareas e pensando de que falan estos, e isto non vai con nós, Torre Pacheco, donde algunos sabrán nin onde queda. E iso, lamentablemente, pois neste país non fai moitos anos pensábamos o mismo cando estes actos de xenofobia e de racismo ocurrían en Francia con moita frecuencia. Os barrios da periferia de París, bueno, eso é un drama de falta de integración e, por lo tanto, de persecución e do racismo, moitas veces alentado por a extrema dereita de Marine Le Pen. Pois aquí o está facendo Abascal. E o grave do que está pasando no noso país é que o Partido Popular entra a trapo, como se non houbera un mañán, con tal de chegar ao goberno todo vale. Pero eu creo que deberían pararse a reflexionar. Se algún día chegan ao goberno, que esperemos que non, ese monstro que vostedes están alimentando vais a volver contra vostedes. Que non lles quepa nin a menor duda.
que se va a volver contra vostedes. E estamos transitando nunha senda demasiado perigosa, que lamentablemente últimamente banalizouse incluso o discurso, porque todo vale. Falamos de comunismo con alegría, falamos de dictadura con alegría, falamos de, bueno, que falamos con alegría de moitas cuestións que lamentablemente estamos banalizando incluso o lenguaxe e a importancia que ten deses discursos de odio e de racismo que están impregnando o noso país. Por lo tanto, eu creo que esta é unha moción que debería chamarnos a todos a reflexión, e sobre todo aqueles que temos a posibilidade e a oportunidade de dirixirnos hacia as demais persoas, que parezca que non, pero alguna influencia, pois cada un no noso ámbito seguro que temos, e que deberíamos reflexionar sobre como se está convertindo o debate público, aparte de con mentiras e calumnias, nunha senda realmente perigosa para as nosas veciñas e veciños. E iso do racismo, é que logo chaman poderosamente a atención, non é entre os de fora e os de dentro, sino entre ricos e pobres, porque nunca vin cuestións de racismo contra Cristiano Ronaldo, Mbappé e todas as persoas que viviron e viven no noso país. Non, é un problema incluso de clasismo insoportable o que estamos vivindo no noso país. Nada máis. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra, señor Bo. Sí, grazas, presidenta. Bueno, tampouco nos imos extender moito máis nesta cuestión. Coincidimos en primeiro lugar coa moción presentada por Pontareas en Común, coincidimos tamén coa exposición feita polo seu concelleiro, coincidimos coa exposición feita polo compañeiro do Grupo Socialista e, por suposto, que condenamos esa violencia racista, os discursos de odio e, por suposto, que tamén transmitimos toda a nosa solidaridade coas persoas que teñen sofrido ameazas, que teñen sofrido ataques, aínda a día de hoxe, pola súa orixe. Claro, nos vemos con preocupación como actúan determinadas formacións políticas, e, claro, hai que mencionarlo, hai que sinalalo, hai que mencionar como está actuando o Partido Popular neste ámbito, e xa non só a nivel estatal, que xa o estamos vendo, e xa se mencionou tamén aquí, tamén hai que lembralo a nivel galego. Eu lembro as declaracións repugnantes da conselleira de Política Social hai non demasiados meses sobre a saturación do sistema de migrantes, e aquelas declaracións que, bueno, a unha persoa con mínimo de dignidade lle terían feito marchar para casa. Eu, dende logo, se na miña formación política alguén fai ese tipo de declaracións, eu estaría pedindo responsabilidades, pero o que fixo o Partido Popular foi tapalo e continuar utilizando as persoas migrantes como arma partidista e importando directamente o argumentario da extrema dereita, non? E nós témolo moi claro, por moi contemporáneas que sexan as formas de racismo, son o que son. É dicir, por moi contemporáneas que sexan as formas do racismo, sigue sendo racismo, sigue sendo xenofobia, e son exemplos precisamente do neofascismo, non? E a nivel mundial, non estamos falando de que sexan casos illados. E, polo tanto, nós o que temos claro dentro do BNE é que condenamos esa violencia, eses discursos de odio, e, por suposto, que podemos afirmar que quen defenda a xenofobia, quen defenda o racismo, ou que se manteña nunha posición ou intenta manterse nunha posición ambigua, terá sempre o BNG en fronte. Nada máis por agora. Moitas grazas, señor Bouzón. Ten a palabra a señora Plana. Boas noites. Vivimos nunha sociedade diversa, esa diversidade é unha riqueza que debemos protexer. Por iso, como institución pública, temos unha responsabilidade que rexeitar con firmeza calquer forma de odio, de discriminación ou de xenofobia. O odio rompe a convivencia e sementa medo e divide a cidadanía. En cambio, o respeto e a igualdade unen e fortalecen a democracia e fan que todas as persoas poidan vivir con dignidade. Este goberno quere deixar claro que non hai espazo para odio nas nosas rúas ni nas nosas institucións. Defendemos unha sociedade aberta, segura e basada no respeto mutuo, porque só así construiremos un futuro común máis xusto e inclusivo.
Sí que creemos que hai que traballar neso que usted, señor Ucha, chama caldo de cultivo, para que non siga sendo un caldo de cultivo. A nós non todo nos vale, ni este tema o banalizamos. Ante esta situación, nos defendemos a prevención, o traballo continuado coa población migrante para a súa integración na nosa veciñanza. E por iso compartimos, comentamos a importancia do noso programa de inclusión social. A FEM, cando sucederon estes feitos, fixe unha declaración a súa presidenta, María José García Pelayo, hacía mención, solicitaba apoyos técnicos para que os ayuntamientos puedan llevar a cabo las políticas de inclusión, de integración y de los servicios sociales para que se complementen, y la importancia de la seguridad subjetiva. Aí es donde estamos a traballar con o noso plan de inclusión. Queremos formar rede e queremos que esta cidadanía que vive no noso concello e que ven de fora poda toparse na súa casa. Para ello, as compañeras do programa de inclusión teñen un presuposto para este ano de 109.153 euros. Os programas de formación e acompañamento están traballando con 58 persoas inmigrantes e as principales problemáticas que están a abordar é a vivenda, o empadronamento, dificultad en acceso al sistema de salud, barrera idiomática, falta de recursos económicos, desconocimiento en relación a los pases y trámites relacionados con la situación irregular, necesidades de acompañamiento en diferentes trámites, orientación en la homologación de estudios y elaboración de currículos. Se están impartiendo cursos de competencias clave, de las cuales unas 16 personas están asistiendo y van a acudir a los exámenes en mayo a Silleda, para conseguir esas competencias y poder acceder al mercado laboral. Hay clases de español con 20 personas inmigrantes en este momento y refuerzo educativo con 47 niños y niñas. Hay servicio en el asesoramiento a la ley de extranjería y se está trabajando con la información por toda la ley de extranjería. Nos creemos en isto, na prevención, no traballar coa xente, intentar desde noso posto evitar chegar a esas confrontacións, evitar chegar a situacións como que sucederon en Torre Pacheco. E por eso este goberno rexeita con firmeza calquer forma de odio e xenofobia. Gracias. Moitas gracias, señora Plana. Ten a palabra o señor Ucha. A miña pregunta é clara, se o papel aguanta todo, Raquel. Pero é compatible eso que dices con que persoas que se sentan nesa bancada compartan tweets de hazte oír? É compatible eso que dices con persoas que se sentan nesa bancada ou que influen directamente nesa bancada compartan un tweet de dos grandes con Hitler e Mussolini? É compatible ese discurso con unha persoa que pode ser concelleiro mañá mesmo comparta en Facebook e en redes sociais cousas de Falange Española alentando contra la reconquista de los españoles? É compatible? É compatible que o señor Feijóo diga que Pedro Sánchez busca papeletas en lugar de papeles con este discurso? Non, non é compatible. Es que o discurso de odio o alimenta o vosso partido político. Eu non estou usando a Raquel Plana, pero que Raquel Plana pertence a unha organización política. E que Raquel Plana está representando o Partido Popular. E que o Partido Popular está lanzando estas mensaxes de odio. E que o Partido Popular está alimentando este monstro. E non é un monstro descoñecido. É que é o fascismo de toda a vida. É que é a mesma lógica da Guerra Mundial. A mesma lógica de deshumanizar as persoas. Quitarlle a realidade de cidadanía. Como que as persoas veñen buscando papeletas? Como que hai unha regularización para gañar unhas eleccións? Como o líder da oposición pode decir semejante barbaridade, sabendo que nin é certo, nin é posible? Porque sabendo que esas persoas non van a poder votar a corto plazo, e aínda que puderan, faltaría máis que a cidadanía non poida votar. E que ese discurso está desalimentando vos. E que eu te creería se non nos coñecéramos. E que eu te creería se non pertenceras ao Partido Popular. Pero que a realidade é que estás deshumanizando a estas persoas. A realidade é que ser migrante, especialmente migrante musulmán, no Estado español é tremendamente complicado.
rompede coa ultradereita, rompede co fascismo, e entonces comezamos a falar. Decídelle ao señor xenófobo que dice que la violaron os menas, decídelle que basta xa, que o Estado español non se construe con esa barbaridade, que o Estado español non se construe co fascismo. E yo digo unha persoa que está nas antípodas ideolóxicas vosas, pero ningún ser humano é ilegal. Ningún ser humano é ilegal. Metedevos isto na cabeza. Moitas grazas. Señor Pérez Prego. Moi brevemente, nós non vamos a dudar das iniciativas que se plantexan e de toda esa boa vontade, pero non se están de conta que eso, o que alguén escribe pola mañán o borran pola tarde coas declaracións incendiarias que fan permanentemente desde os grupos da dereita neste país. E o problema que ao principio era Vox, pero que agora está o Partido Popular desatado con esta situación. E só con un obxectivo claramente, e é chegar ao goberno. E non vale todo. Non vale todo. E mentre non se metan isto na cabeza de que non vale todo, este país pode acabar tendo un problema serio. E nós o vemos, incluso con todo que xa leva avanzado aquí, desde unha posición, bueno, pero que hai puntos deste país que o clima é irrespirable. Porque eu non me quero imaginar vivir en sitios como Madrid neste momento, como Murcia e como outras latitudes deste país, onde ese odio, ese clima irrespirable hacia o inmigrante é a constante de todos os días. E o feito era, no, tranquilo, que eso como non vai con nós, a nós non nos pasará. Que sí, que isto xa está petando na porta do Padornelo. Por lo tanto, é hora de que poñamos pé en pared. E este país, evidentemente, que necesita un partido de dereitas. Eu non a comparto, pero que non necesita para nada é un partido de ultradereita. E agora non temos un, temos dous. E o Partido Popular, se realmente quer apostar por este país, ten que abandonar dunha vez por todas e facer oposición, que sobran materias para facela, non utilizando os inmigrantes e o discurso de odio que se está facendo en estes momentos, porque é a única oposición que están facendo, e este monstro os comerá se algún día chega ao goberno, que non lle escapa a menor duda. E eu, sinceramente, non me alegrarei, porque será malo para o noso país. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor Bozo. Moi brevemente. De feito, non pensaba nin intervir, pero que indecente estar cachondeándose e ríndose mentras se aborda unha situación como esta. Se non é unha cuestión de respecto, se non é unha cuestión de humanidade, se vostedes non son capaces de ter unha mínima empatía nunha situación como se está falando, eu creo que a vostedes hai certas cousas que lle veñen un pouco grandes. Non se pode entender unha actitude tan infantil, señor Francisco Jesús, nunha cuestión tan relevante para o conxunto da humanidade como esta. Porque antes falábamos de que o cambio climático era un dos principais retos actualmente para a humanidade. Pero que o principal reto da humanidade é ser humana, é ser ética, é ter, dende as institucións, unha posición de respecto a todas as persoas. Iso é o que vostedes agora mesmo non son capaces de tolerar. Así que eu, bueno, en fin, quítaselle calquera as ganas de debater con xente como a vostedes, pero que a cuestión é máis importante que as persoas. A cuestión está, o que está pasando aí fora, aquí dentro, pues estámonos rindo, estámonos cachondeando, pero que vostedes nunca teñan que vivir unhas situacións como a que están vivindo moitas das persoas que se mencionan nesta iniciativa, e eu insisto que condenamos toda esta violencia racista, todo este discurso de odio, e que transmitimos toda a solidaridade coas persoas que sofren ataques, ameazas ou cachondeos mentras están vendo gravemente ameazada a súa vida. Moitas grazas, señor Bozón. Ten a palabra a señora Plana.
Insisto en que nos rexeitamos o odio e a xenofobia. Defendemos o respeto, a igualdade na paz. Desde a Consellería de Benestar deste goberno, esta é a nosa proclama. O odio non ten lugar na nosa sociedade. É unha consellería que busca a igualdade, o respeto e a convivencia sempre entre os diferentes colectivos. Nada máis. Moitas grazas, señora Plana. Para turno de peche, ten a palabra o señor Ucha. Insisto, a Consellería poderá decir misa, pero pola mañá Miguel Tellado dice unha cousa e todos os medios de comunicación abren con eso. Pola tarde Feijóo dice unha cousa e todos os medios de comunicación abren con eso. Cando pactas en Aragón, cando pactas en Extremadura, cando pactas en Andalucía, cando pactas en Murcia, cando pactas en cada rincón onde podes pactar coa ultradereita fascista, vos convirte en cómplices do fascismo. Non hai máis. E esta é a realidade. O presidente do vosso partido, o que aspira a ser presidente do goberno, fai declaracións como es urgente ordenar la entrada en nuestro país y el efecto llamada que está teniendo España con la mayor inmigración irregular de toda Europa. Sabendo que é mentira, sabendo que a inmigración irregular en España é das máis baixas de Europa, sabendo que hai países como Italia, como Luxemburgo, como Francia, como Bulgaria, como Australia, como Alemania, como Malta, como Hungría, como Grecia, como Croacia, como Chipre, como Eslovenia, que está moi por riba. Cando tú sabes eso, porque tes miles de asesores, e o dices, eres un cómplice do racismo. E non pegan ao migrante en Torre Pacheco, claro que no, pero alimentan ese bofetón, pero alimentan ese golpe, pero alimentan que moitas mulleres vexan cuestionado a súa liberdade por expresar a súa religión como desexen. Esa é a realidade. Por lo tanto, non hai discurso, non hai cabida ao discurso. Porque o discurso se rompe cando no día seguinte nos medios de comunicación abrides con todo isto. E o decía o compañeiro do PSOE, vos vades a arrepentir, claro que vos vades a arrepentir, porque non van a parar, non van a parar. E as persoas decentes que as hai dentro do Partido Popular teríades que estar tremendamente preocupadas. Moitas grazas, señor Ucha. Para, intervir como responsable deste goberno, decirlle que nós temos moi en conta o programa de inclusión e atención aos migrantes. E, de feito, somos o único concello que ten uns programas dedicados exclusivamente a toda a poboación. Contamos no noso concello con máis de 1.300 emigrantes e deles, moitos deles tamén africanos, latinoamericanos, que son os que máis o teñen complicado, máis que os europeos. Fomos, dende este goberno, os únicos que nos manifestamos con a hipocresía da orde de axuda do Ministerio, deixando en situación irregular a famosa lei que sacou o ano pasado en maio. E aí chamamos a atención para que se diese a oportunidade de facer unha moratoria para que precisamente o arraigo social permitise que todas as persoas poidesen estar en situación regular, porque o que estaba a suceder, o conto, porque estábamos aquí preto, o que estaba a suceder con Mondariz era unha hipocresía total e absoluta. Cal é o posicionamento do goberno de Ponteareas sobre a regularización dos migrantes? Cal é o posicionamento? Dándolle a entender a todas as persoas que estaban aquí que iban a ter a oportunidade de estar en situación regular cando non foi así. E os expulsaron grazas a esa orden de axuda do Ministerio. E nós que facemos? Pois precisamente acollemos a todos os inmigrantes e axudamos a que a situación a tengan regularizada. E por iso nós imos a votar a favor. E así este goberno o que vota é a favor. E defendemos a regularización, pero é máis, defendemos todo o que teña que ver con o seguimento e con un plan especial e exclusivo. Temos 6 educadoras sociais exclusivamente para iso. E, ademais, unha asesora para poder acadar o seu pasaporte e o seu permiso de residencia. E así
é como se demostra que se defende ao migrante, e non falando exclusivamente, e non falando, porque hai moitas persoas que están aquí que non fixeron nada. Nada. Vostede pode decir que sí, porque vostede ten unha organización de unha asociación de voluntarios que efectivamente está a axudar. Pero os demais, dende logo que sí que non pode dar leccións. O que lles molesta é que votemos a favor. No. Pois parece, porque se votamos a favor xa dicen que si o Partido Popular, que si Abascal, pero se estamos aquí en Pontareas e o movimento se demostra andando. Aquí temos un programa de inclusión, sí. Aquí estamos a traballar en favor do migrante, sí. Aquí estamos facilitando todo, sí. Pois así é como respondemos nós políticamente. E esa a responsabilidade que temos nós. Entón está a favor da migración. Home, non teño nada que ocultar. E fui unha única persoa que deu a cara en maio criticando ao goberno. Entende? Sí, vostede tamén. Acabo de dicir tamén que tiña unha asociación que estaba a axudar. Pasamos á votación. Votos a favor. Perdón, me está a decir a secretaria que na anterior moción a que foi a do clima houbo empate, pasamos ao desempate, perdón. Votos a favor. Votos en contra. O voto de calidade, perdón. Agora, como imos ter a moción 11, a 13, a 14 e a 16 que falan unas da guerra, outras da paz, ou as debatimos conxuntamente as 4 ou facemos a 11 e a 13 que é da guerra de Palestina e a escalada bélica no Oriente Medio e a 14 e a 16 que falan en defensa da paz e o dereito internacional conxuntamente, ou as 4 ou en 2 bloques, como digan. As 4. Vale, pois 4 con un minuto máis. Pois pasamos entón as mocións 11, 13, 14 e 16. Teñen todos 4 minutos e o turno de réplica de 3 minutos, vale? Señor Ucha. Sí, desde Pontareas en Común presentamos fai uns meses unha moción relativa á situación de Palestina e agora presentamos unha moción condenando a invasión militar de Estados Unidos e Israel en territorio iraní. E queremos empezar por a primeira. E queremos empezar dicindo: mi madre lloró por última vez. Estas son as declaracións dun neno palestino de 12 anos que describe como veu no público hai alguén que non lle interesa ou que non entende ben. Porque, claro, rogo ao público que fale, se queren falar, que fale máis baixo para poder continuar con o pleno. Sí, porque rir sobre estes temas, a verdade é que cuidado, hai que ter alma fría. A situación en Palestina, a situación en Gaza, a situación en Cisjordania sigue sendo un auténtico drama humanitario. Este neno, que con estas declaracións describe como os soldados israelís, os terroristas sionistas, pararon o seu coche e asasinaron o seu pai, a súa nai e os seus 2 irmáns, condenando a esta persona a unha situación dramática para sempre. E esta persona representa, este neno de 12 anos, representa a centos de miles de palestinos e de palestinas. Hoxe lía un artículo sobre como aumentaron un 300% de aumento dos abortos non desexados na Palestina, como as mulleres están tendo problemas coa menstruación, problemas cos cánceres relacionados co útero, problemas derivados constantemente da falta de higiene e da falta de humanidade. O goberno de Israel, o Estado terrorista de Israel, apoiado polo Partido Popular
do Estado español. O Partido Popular a día de hoxe segue sen condenar o Estado de Israel. Segue sen condenar a situación de apartheid que supón Gaza, que supón Cisjordania. Onte se acaba de aprobar no Parlamento de Israel, cunhas imaxes que pasarán a historia da humanidade, unha lei puramente de apartheid, que no mesmo territorio, se eres palestino, tes un tipo de condena, e se eres israelí, tes outro tipo de condena. E non é unha excepción. Van 70 leyes aprobadas polo goberno de Netanyahu con esta condición. A de onte se fixo viral. Pero hai outras 70. E esta é a realidade. E esa realidade se levou ao Líbano. E esa realidade se quere impoñer en todo Oriente Medio, coa complicidade da dereita europea. O que estamos vivindo en Irán é unha mostra clara con dous factores determinantes. O primeiro, dá razón a Pontareas en Común cando trae cousas internacionais ao pleno de Pontareas. Porque estamos vivindo en primeira persoa como a guerra nos impacta a todas. E xa non falo por humanidade, que é aí onde sempre queremos colocar o foco. Aínda que non tivera un impacto económico sobre as nosas vidas, entendo que nos preocuparía igual. Pero que ten un impacto económico é unha forma máis de guerra. E logo por humanidade. As guerras sempre as pagan as clases traballadoras. Sempre as pagan as xentes humildes. Sempre as pagamos os de abaixo. Nunca as pagan os magnates que violan nenas e nenos. Nunca as pagan os exércitos. Nunca as pagan os dictadores. Sempre as pagan as xentes traballadoras. O que está sucedendo hoxe na Palestina, o que está sucedendo hoxe no Líbano, o que está sucedendo hoxe en Irán é o factor fundamental, o factor máis importante que deberíamos estar analizando en política. O sistema está colapsando. E xa o dixo Gramsci no seu día. Non vai a deixar morrer sin matar antes. O capitalismo se acabou, se está acabando. E no camiño quere cargarse a humanidade. Nos levamos décadas denunciando isto. E cantaban os cantautores da época que caían en Vietnam as bombas que agora caen en Bosnia. Pois anos despois caeron en Irak e 20 anos despois caen en Irán, en Cisjordania, en Palestina. E Pontareas en Común non se vai a cansar de denunciar todos estes crímenes contra a humanidade, por moito que outros digan que non corresponde este pleno va a falar diso, ou por moito que outras nos queiran tachar de utópicos. Pontareas en Común cree na paz. Pontareas en Común cree, de verdade, no non á guerra. Gracias. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, dende o Partido Socialista traemos ao pleno unha proposta máis que necesaria. Necesaria porque o que está a suceder en Oriente Medio non é un episodio illado nin afastado da nosa realidade, é unha guerra ilegal que xa está a provocar un enorme custo humano, social e económico e que ameaza con incendiar toda a rexión. A historia ensinounos con dureza que cando se actúa fora do dereito internacional, cando se ignora a comunidade internacional, o resultado nunca é a paz. Pasou en Irak hai 2 décadas, lo decía Manuel, e hoxe vemos como se repiten erros que xa demostraron ser devastadores. Por iso, a nosa moción afirma algo que forma parte da conciencia democrática do noso país, non a guerra. Non a esta guerra ilegal iniciada polos gobernos de Estados Unidos e Israel en Irán, non a espiral de violencia que só trae máis dor e máis inseguridade, non a idea de que a forza militar pode sustituir ao diálogo, á diplomacia e ao respecto á Carta das Nacións Unidas. E decímolo con claridade porque sabemos de que lado queremos estar. Como lembra o noso presidente Pedro Sánchez, os socialistas estamos aquí para isto, para defender a paz, para protexer a xente, para estar do lado correcto cando máis importa. E ese lado correcto é o da legalidade internacional,
o da defensa dos dereitos humanos, o da solidaridade coas víctimas civís, sexan de onde sexan. E tamén o da condena firme ao réxime de Irán pola represión e pola vulneración dos dereitos fundamentais das mulleres e da súa cidadanía. Pero ao mesmo tempo é o lado que rexeita esa condena, se condena que se utilice como excusa para incendiar unha rexión enteira. O noso país está a actuar con responsabilidade, con coherencia e con principios, defendendo a paz fora e protexendo a súa xente dentro. E este Concello debe tamén estar á altura desa posición, reclamando o cesamento inmediato das hostilidades, apoiando os esforzos diplomáticos do Goberno de España e da Unión Europea e reafirmando que a única saída posible é a política e a diplomática. Por que? Pois, o decía Manuel, porque ao final quenes pagamos isto somos todos nós, porque por culpa do descerebrado de Trump e do xenocida de Netanyahu, pois vemos como nos afecta as nosas vidas. Sube o precio do combustible, das hipotecas, etc. Porque cando un país di non á guerra, non fala só un goberno, falamos a sociedade enteira. Falamos a nosa memoria, a memoria dun pobo que sabe o que significa estar no lado incorrecto da historia e que non quere volver a ese lugar onde nos levou o goberno do señor Aznar do Partido Popular no ano 2003. Por iso pedimos o apoio da corporación a nosa moción, porque Pontareas tamén quere estar do lado da paz, da humanidade e do sentido común. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Fernández Dávila. Grazas, presidenta Dávila, mellor. Vale. A escalada militarista e belicista desencadeada polos Estados Unidos e os seus aliados está a levar ao mundo a unha crise con consecuencias imprevisibles. O pobo galego é un pobo de paz. Hoxe trasladamos o seu sentir, o da veciñanza da nosa vila, que non atura máis as imaxes de guerra en vivo e en directo que nos chegan pola televisión e o resto de medios de comunicación. Unha barbarie dende a invasión da Ucraína ao xenocidio de Palestina que agora pasa ao Irán e ao Líbano dun día para outro, sen previo aviso, sin maquillaxe de ningún tipo. O ataque militar perpetrado polos Estados Unidos e Israel contra Irán pon en risco a vida da poboación civil, ameaza a estabilidade de todo o Oriente Medio, cun perigo inminente de guerra aberta e abre as portas, ademais, a unha nova crise enerxética mundial que a van a pagar as clases populares e que afectará o conxunto de toda a economía. Nos últimos días, a ofensiva militar xa provocou pasar do milleiro de vítimas e a unha forte escalada do conflicto na rexión. Esta agresión injustificada vai supor unha gravísima vulneración da soberanía dos povos, do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. E o que é peor, pretende legitimar a lei do máis forte e dinamita calquera posibilidade de diálogo e de solución negociada dos conflitos. Isto nin é un caso illado, nin é a loucura e a ambición dun presidente Trump. A historia repítese, antes xa foron outros presidentes, os mesmos que nos venderon a guerra de Irak ou a invasión de Libia coas falsas armas de destrucción masiva, pois son agora os que abandeiran os dereitos das mulleres para justificar os seus bombardeos. Agora toca secuestrar o presidente de Venezuela, bloquear Cuba, apoiar o xenocidio do pobo palestino por parte de Israel ou bombardear e planificar a invasión de Libia, de Líbano ou do Irán. Todo coa finalidade do expolio dos recursos de outros territorios.
Esta agresión militar encaixa nun patrón de actuación reiterado das grandes potencias militares e das súas alianzas. Os bombardeos preventivos convertéronse, ao final, nun instrumento habitual da política internacional, con graves consecuencias para a estabilidade global e para o respecto das nacións, desprezando a súa soberanía e o dereito dos povos a decidir libremente o seu propio destino. A sociedade galega está maioritariamente comprometida coa paz, coa legalidade internacional e coa soberanía dos povos. É contrario á escalada armamentística e aboga pola resolución dos conflitos a través do diálogo, da diplomacia e da negociación política. Por iso o BNG trae este pleno da Corporación Municipal acordos para lanzar unha firme condena dende o Goberno galego da Xunta de Galiza, do Estado e tamén da Unión Europea, porque non se pode mirar cara a outro lado ou estar caladas frente a esta barbarie que arrasa coa vida e impulsa máis odio. E para iso hai que tomar medidas concretas e decisións valentes dende a comunidade internacional para frear esta escalada bélica e garantir o dereito dos povos a exercer a súa soberanía sen inserencias externas e a promover o diálogo político e a solución pacífica dos conflitos. Debemos rexeitar as ameazas de Trump e demandar ao Goberno do Estado que poña fin á presencia militar norteamericana en territorio español, a utilización do territorio galego como base de infraestructuras e actividades da OTAN e reclamar a saída do Estado español desta organización. E, por último, opoñerse ao envío por parte do Estado de medios e material de guerra á zona de conflito. Todas estas propostas serán decisións políticas claras a favor da paz. Dende o BNG manifestamos o noso apoio aos acordos de Pontareas en Común, mas non podemos facelo coa integridade dos do Partido Socialista, salvo que separe algúns puntos. Grazas. Moitas grazas, señora Fernández Dávila. Ten a palabra o señor Represas. Sí. Bueno, en primeiro lugar, nós non vamos a entrar en este tipo de xogo. Fa unha reflexión xeral, o sea, están ben estes temas, o sea, son temas da actualidade, pero a competencia deste pleno repercute sobre as cuestións directas que afectan a cidadanía, de forma directa. E penso que os nosos veciños queren chegar aquí a ver, decidir cousas que realmente teñen unha aplicación directa, inda que isto indirectamente, sí, eu non estou dicindo que non se trate, pero que levamos un pleno hoxe que pasamos por Torre Pacheco, agora vamos por Gaza, despois vamos por Israel, por Irán, por así, todo pleno. Bueno, pois, perfecto, pero bueno, non o compartimos, desde logo. Ben, en primeiro lugar, en único lugar, decir que non van a estar ou intentar posicionar a vos sodes os da favor da guerra, vos sodes os en contra. Non, vos sempre estades, ou estás fora da foto ou estás dentro da foto. Esa é a vosa política. É o que intentades facer. E non vamos a entrar en iso. Creo que aquí ningún grupo dos que está aquí estamos a favor de que se utilicen armas, unhas persoas maten as outras, o sea, nadie está a favor. Nadie está a favor. O único que deu golpes aquí neste pleno foi vostede, agrediu a xefa da policía local, dando golpes e subindo por aí. Entón o primeiro que é un guerrilleiro é vostede. E o que fixo pintadas de forma ilegal, que foi condenado a un arresto domiciliario, foi o señor Bouzó. Entón, estén caladiños, vale? Porque se levamos a guerra a ámbito local, a ver, saquen algo deste goberno. Dá golpes contra a porta, empuxa aos da policía local. Por favor. Ese é o respeto que vostedes teñen. Entón, estén caladiños. É moita lengua, pero cando van a aplicalo, aplican todo o contrario. Entonces, que por favor, por favor. E por suposto que non estamos a favor de ninguna guerra. E vostedes non van a posicionar a este goberno municipal ni en estes partidos políticos que o representan para saber se están nun lado da foto, dentro ou fora. Non o van a facer. Por moito que queran. Por moito que queran. Porque vostedes de tanto, señorucha, tan comunista, tan... Dios, perfecto, usted non é de americana, usted é de camiseta serigrafiada, vale? Pois entón en Madrid, donde vostede está ali gobernando, porque usted non é de... Que partido é? Aquel que ten, o ministro de consumo, non?
Aquel que... Ou quen era aquel? No. Entérame demais. Vostede o que quere facer é tonta a poboación. Marcar o ritmo onde ten que ir. Pero no, este goberno, e como lle dixen antes, liberdade de pensamento e de acción. É o que vostede non quere. O que vostede non quere. A vostede sabes o que lle interesa? O que dixo antes. Sabes que dixo? Non traballar, se poden ser 10 horas mellor que 20, que veña aquí o Estado a darme unha paguiña, que viva de rentas e así sostemos o sistema. Sí, sabes como lle vai así? Así, perdóname que estou na miña intervención, así é como lle vai a Venezuela, non? No, valle de maravilla. Sí, aplaudan todos. Efectivamente, pois isto é que non queremos aquí. Isto é que non queremos. Pero non, que vai Pablo Iglesias alá e alóxese nun hotel de luxo, que xusto é o que non lle cortan a luz. A todos os veciños sí, pero a Pablo Iglesias no hotel, no. Iso é a pantomima que vostedes queren implementar. Sí. E o programa de inclusión é outro exemplo. Que facían vostedes, que facían calquera membro dese goberno? Este tamén, señor Ucha. Sí, porque o seu grupo foi cambiando de marca, porque é cameleónico, non? A veces chamase unha maneira, despois vaise cambiando doutra, e foi apoiando os diferentes gobernos daqui, Sí, sabes cantos euros se invertido en vostedes en integración social e en inmigración? Cero patatero. E veñen aquí a decir o qué? Que veñen a decir? Mira, nos, en 2 anos, 1 millón de euros, nada máis. Moitas grazas, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Madre mía, a verdade é que ojo, Ojo que cuidado, hai 4 minutos que te acabas de mandar. Sobre todo os 2 últimos foron especialmente apoteósicos. É que é difícil contestar a isto, claro. Como vamos a contestar? A ver, como vamos a contestar? Vostede non entende nada. É dicir, a persoa... Que entenda aquí vostede. Vostede que se pensa? Ser profesor non significa ser... A ver, Francisco Jesús. A ver. Eu creo que debería vostede escoitar. Eu creo que escoitando é como... Alcaldesa, que eu... Non sei, eu digo... El tiempo e deixou de falar el. Vale, está nervioso o portavoz, non? Non sei se hai algunha enquisa aí ou algo que non vai ben ou que... Hai algo aí que non funciona ben ou... Non sei, pregunto, Sí, non sei, pregunto, Nós non temos pasta para comprarlas, Nós non temos pasta... Señor Represas, só un Nós non temos pasta para comprar. Mira, estamos falando da guerra, Francisco Jesús, da guerra, Ojo, estamos falando de que... Vale, estamos falando da guerra, que é algo serio e vostede o mezcla coa represión policial da policía local en Ponteareas. Non se preocupe que sobre ese tema, en breves, vai ter algunha noticia. Non se preocupe. E va a ser sorprendente. Mira, nos va a facer a campaña electoral. Non te preocupes. Non te preocupes con eso, vale? Digo, se te interesa moito a represión policial do Concello de Ponteareas, non se preocupe que lle está financiando a campaña electoral a Ponteareas en Común. Vale? Dito iso, digo para que aquí, sabes, usar as cousas sabemos todos e todas, vale? Dito iso, a guerra é algo serio, vale? Os genocidios son algo serio. Xa non falamos das consecuencias económicas de cando vayamos a repostar, que tamén o é, pero é un mal menor, cuidado. Para a cidadanía de Ponteareas, quizáis sexa o máis importante, pero eu confío en que Ponteareas el nin escoita. Eu confío en que Ponteareas hai xente con humanidade que lle preocupa que haya nenos e nenas bombardeadas, que haya mulleres e homes bombardeados, que haya persoas que están negadas das súas terras. Creo eu que hai persoas que lles preocupa por humanidade e non só por economía. Aos señores do Partido Popular é moi difícil xa contestarles porque esta actitude que teñen, que vamos a facer? Se non están ni escoitando. E ao Partido Socialista digo unha cousa, mirade, e nós non vamos a poder apoiar a moción do Partido Socialista porque nós nacemos para negar a OTAN. Nós nacemos, OTAN no, bases fora. Esta persoa que se senta aquí se criou cun cartel na súa habitación que poñía OTAN non, caca. O día que querades estar do lado da paz, tedes que renunciar a OTAN. Creo que estades máis cerca do que estivestes. E vou a rematar con algo que eu creo que tamén a cultura creo que é importante e creo que se merece tamén darlle o seu papel e aos compañeros e compañeras do PSOE, que sei que en Ponteareas, pois o mellor, hai cosas que discrepades. Xa o dixo Javier Crae, que decía algo como:
Moitas grazas. Bueno, seguramente haya persoas que non saben de que canción estamos falando, pero estamos falando de Javier Crae, co seu tema contra a OTAN, donde Felipe González se presentou ás eleccións dicindo que OTAN non, bases fora, cando gañou as eleccións, OTAN sí, bases dentro, e dai naceu Esquerda Unida, e dai naceron colectivos pacifistas, e a bancada do Partido Popular, e remato xa, de a CIP, pois nin espero a resposta, porque non sei o seu posicionamento, pero a bancada do Partido Popular, eu creo que faríades un grandísimo favor a este pobo sacando a ese portavoz de aí e recuperando un poquinho a cordura e falemos de política e deixemos esas cousiñas que todo misturan e que nada aportan. Eu creo que Francisco Jesús ten un problema e que vive nunha burbulla e o día que pinches esa burbulla te darás de conta de algunhas cousas e eu creo que te sufres tú máis a ti mismo do que te sufrimos nós. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, señor Francisco Jesús, vostede, en primeiro lugar, non entendeu absolutamente nada das mocións que se traen hoxe aquí, iso para empezar. As súas verbas o que fan é desmentir o que falamos na moción anterior. Non se está enterando, pero da igual, eu vou a decir, a ver se algunha vez o escoita. O discurso da paguita, señor Francisco Jesús, que se lle escapa a vostede, que se lle escapa e que non pode resistilo, é o que alimenta os discursos do odio contra os inmigrantes. Entende? Por eso nós decimos que vostedes son uns hipócritas, porque veñen aquí e moitos sí, nós temos, nós facemos, pero é que non poden remedialo. Non poden remedialo. Se lles escapa. E dígale vostede aos veciños e veciñas que agora, cando lle suba a hipoteca, non pasa nada. Porque, claro, total, para vostede unha subida de 80 ou 90 euros, a diso neste pleno que iso non era nada, home. Que problema hai en que nos suban a hipoteca, en que non poidamos encher o depósito para ir a traballar ou para ir a levar aos fillos ao colexio? Iso que máis dá? Que tipo de sociedade lle imos a deixar aos nosos fillos e fillas? Que tipo de valores van a ter os nosos fillos e fillas? Iso non importa absolutamente nada, verdade? Porque nós vivimos ao marxe da realidade. En canto ás mocións que se presentan aquí, a moción do BNG, o punto terceiro nós non podemos votar a favor. Entendemos que é preciso que Europa avance nunha soberanía no plan de defensa. É preciso, é urxente e se está demostrando. Iso pode levarnos a unha salida da OTAN? Sí, seguramente sí. Pero non é posible nestes intres. Temos que avanzar como Europa, como nación europea, para depender de nós mesmos e, sobre todo, defendernos nós mesmos. O goberno de España foi moi valiente dicindolle a Estados Unidos que non iba a permitir usar as bases para esta guerra ilegal e para impedirlle tamén utilizar o espazo aéreo. Polo tanto, avancemos na soberanía da defensa de Europa, na soberanía da defensa de todos nós para poder salir da OTAN, pero nestes intres non podemos deixar as nosas defensas baixo cero. Nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Fernández Dávila. Grazas. Ben, cando non se teñen argumentos e non se sabe por onde sair e o posicionamento é tan rancio, pois pasan estas cousas, señor Francisco Jesús. Pasan estas cousas e esa alteración
que vostede ten e salidas de tono e demais, pois é por ese motivo. Ben, esta guerra non se trata dun acto defensivo como quería facer ver aquí a portavoz do Partido Socialista. É unha guerra ilegal provocada polo imperialismo para conseguir acadar os recursos dos países os que invade. Eso é o seu obxectivo principal. Entonces, os únicos que se están a defender aquí son os países atacados e invadidos. É o único. Un imperialismo que está, ademais, a enterrar a orde internacional actual, a coñecida, baseada na paz, na democracia e no dereito internacional. Para que? Bueno, pois para que floreza ou para que apareza unha nova orden, a orden que eu comentaba antes, a lei do máis forte, do que máis poder ten nas súas mans. Así que estamos a falar da matanza de persoas, de centos de nenas, como aconteceu no bombardeo ao colexio, onde morreron casi 200 nenas en Irán. Falamos de homes e mulleres despedazadas polas bombas que se están a tirar agora por parte dos norteamericanos e dos israelís, e que lles dá igual onde aterricen, lles dá igual, e que o que buscan é causar o maior dano posible. Así que non se trata, polo tanto, de axudar a ninguén, nin de defender os dereitos das mulleres, porque tamén as están a asasinar. E, ademais, é a excusa clara de que pasa, hai mulleres en outros países, amiguetes, que non teñen eses mesmos dereitos. Pois teñen as mesmas religións, as mesmas vestimentas e seguramente unha cultura moi parecida. E miren, vostedes agora, evidentemente, decía o señor Francisco Jesús que non se van a posicionar, non sei como van a facer, porque en este momento se van a ter que posicionar aínda que non votaren, fíjese como é o asunto. Así que, que van a facer vostedes agora? Poden votar a favor, poden votar en contra, poden incluso absterse, pero o resultado é o mesmo, porque dá igual o que fagan aquí, porque a historia sí que se vai a lembrar perfectamente do seu posicionamento, non solamente das persoas que representan o Partido Popular nesta corporación municipal, sino do que representa o Partido Popular en sí en todo o Estado español e aparte na Xunta e tamén en Europa, que parte do que está acontecendo tamén é de vostedes en Europa. Así que o BNG o ten, vamos, meridiano, e o vai a decir alto e claro, non a guerra e non o imperialismo. Moitas grazas. Señor Represas. Sí, o que ten claro BNG e o ten claro e meridiano é o apoio de Bildu, non? Van con eles as eleccións autonómicas. Non, non. É que é un partido que recrea presos... Non, non. Ai, moléstalle. Moléstalle. Non, non. Organización terrorista que mata persoas polo xeito de o que pensar. E moitos asesinatos concelleiros e militantes do Partido Popular. Ou acaso é mentira? Socialista tamén. É mentira, sí, é mentira. É mentira, sí. Encántalle vostede como profesor escribir a historia como lle convén, non? Iso que vostede dá aos seus alumnos. Sí, porque vostedes, cando non teñen argumentos, pasan un ataque personal hacia a miña persoa. Cacique, rancio, fala barato, dedícanse a insultar, vale? Pero a realidade é a que é. Bildu vai con estes partidos, especialmente co Bloque Nacionalista Galego, en coalición en moitas eleccións, sobre todo europeas, ou non? Ou non? É que representa Bildu? É quen ten asesinos nas súas filas? Non? Non? De momento non somos asesinos de nada. Ben. Señora Fernández. Espera. Soy racista, negro. Sí, parece que lle molesta, sí. Comunistas, os comunistas tamén son racistas, Sí. Sabes,
gracias a que España é un país acolledor, canta poboación está chegando aquí de países comunistas buscando asilo? Cantos? Por que non os meten nas vosas casas? Por que non? Que deixen de facer demagoxia, vale? Caso... Bueno, non me deixan falar, moi ben, encanta o que se está dicindo, caso que lle incomoda. Sí. No, a performance é vostede facendo grafitis e estando en arresto domiciliario. Eso sí que é unha performance que te cagas. Ben, sí, caso que as verdades doen. Eu sei que están intentando buscarme a mí personalmente calquer cousa para sacar. Pero non hai. Non hai, non. Retratados estades vostedes despois dun resultado electoral. Non, é a verdad. Eu só falo de datos obxectivos. Non, é unha risa. Antes dicían, ai, Francisco Jesús ríese cando falan. E agora vostedes que están? Non están rindo, están nun circo, vale? É o que vostedes son, parte do circo. Ben, e queren intentar colocar este goberno municipal pois nunha posición de están a favor da guerra, sí, estamos todos aquí con metralletas. Mira, o único que lanzou misiles con caras foi Irán coa cara do señor Sánchez, ali posta. Perdóname, pero que me felicite os mandatarios iranís, a verdad que podíame preocupar un pouco. No, señor Ucha, sí, está felicitando o goberno que vostede apoia en Madrid. A verdad que, está ben, eses que collen a un deportista así coa cabeza, fan así. No. Veo que pido, por favor, eu non lles interrumpí, vale? Moléstalle, non? Creo. Pois teñen que aguantar, nada máis. Ben, o voto. Vamos a votar a favor da moción do Partido Socialista e vamos a votar en contra do resto. Fundamentalmente porque este partido, este goberno, apoia a OTAN. Apoia ao exército da Unión Europea que nos defende. Porque, como comprenderedes, igual se lle cae a bomba na casa de Manuel Ucha, igual aplaude. Non sei que faría. Pero ter a seguridade do noso exército, das nosas defensas, é unha seguridade. Usted non está aquí para dar ningún xuicio de valor nin de nada. Usted non é a presidenta desta corporación, é unha concelleira como son eu, pídolle que cando interviña e que aplique o regulamento e que se manteña calada. Por favor. Sí, cacique, ladrón. Señor Represas, continúe. Cacique, ladrón, etcétera, iso no. Sabe que? Porque vostedes ten doble vara de medir, Aquí manipulan a calquera destes concelleiros desta bancada. E cando lles apretan a vostedes, revolotean todos. Porque non están acostumbrados a iso. Non están acostumbrados. Pero con este goberno, a vostedes, nin agua. Nada máis. Gracias. Cada un defende como cree que debe defender, igual que os voceiros que están en cada grupo político. Ninguén cuestiona o que está a dicir a señora Fernández Dávila, ninguén cuestiona o que lle está a dicir a señora Fernández Soaje e ninguén cuestiona o que está a dicir o señor Ucha. Aquí cada quen ten o seu posicionamento e para iso estamos no pleno e temos liberdade de votación e por iso se debaten para contrastar posturas. Entón, eso é o máis normal. E se non están dispostos a aceptar cousas que votamos en contra, non entenden entón a democracia. Pero aquí traen vostedes mocións que algunhas saen apoiadas, outras non, outras abstémonos, pero iso é a liberdade, cada quen se posiciona como queira. E coa máxima respeto a todos os grupos. E iso é o que eu polo menos pido. Señor Ucha, si quere pechar o turno de... Non se trata de respeto. Trátase de que o concelleiro, non sei se vostede estaba escoitando o que estaba a decir, pero eu escoito cando o concelleiro fala. E o concelleiro dice, se cae unha bomba na casa de Manuel Ucha, eu alegraría.
Non dixo iso. Non. Señor Fernández, no. Só un momentiño, señor Represas. Por favor. O que dixo foi a OTAN é necesaria porque non imagínome. No, hombre, por favor. Señora Fernández, o que dixo foi defende a OTAN porque se imagina. Yo. Es usted un maleducado. Bueno. Como soy educado, me callo. Cosa que usted no hace. Vamos a pasar a votación. No, propuxeron 3. Bueno, sí, tranquilo. Sí, pero tranquilo. No está. No. Ten un minuto para peche, señor Ucha, señora Fernández e señora Fernández. Eu xisto tranquilo, alcaldesa, sin que sirva de precedente, porque é certo que, non sei, a doble paternidade igual me dou algo de tranquilidade, o mellor, non o sei. Pero, algo máis tranquilo que outras, seguro. O que non está tranquilo é o vosso portavoz. Eu non sei se de verdade, alcaldesa, tes pensado levar este señor de número 2. Pero, ojo, ojo papelón. A verdade é que hai que recoñecer que o Partido Popular en Ponteareas ten unha boa candidata. Hai que recoñecelo. Porque, visto que hai aí, ojo, porque claro, ese equipo era o mesmo que nas anteriores eleccións tamén recibiron o mesmo resultado, non te olvides deso, Fran? De dar resultados de eleccións non te olvides que tú tamén ibas nas anteriores, vale? No, candidata do Partido Popular seguro. Vendo o que hai, seguro. Non sei se candidata de toda a bancada, pero do Partido Popular seguro. Dito isto, mira, Francisco Jesús, tes un cacao, tío. Mira, Bildu é un éxito da democracia. Un exitazo da democracia. Un exitazo. Sabes que pasa? Que vostede nunca se dignou nin a escoitar, nin a analizar, nin a sintetizar. Vostede está desexando que volva o terrorismo. Ese é o problema. Que non superades, remato, déxame medio minuto, que non superades esa fase da democracia. Non superades eso. Bildu é unha organización que condena o terrorismo a diferencia do Partido Popular que estamos a día de hoxe agardando a que condene o franquismo. Agardando a día de hoxe. Tan liberales e tanta libertad que defendedes, as nosas siguen nas cunetas. Esa liberdade que defende o Partido Popular. A da guerra, a da violencia e a de asesinar as persoas por pensar diferente. Eso é o que defendedes. A OTAN, o sionismo de Netanyahu e a un señor que se dedicaba a violar niños e niñas en unha isla secreta. Señora Fernández Sorge. Bien, en primer lugar, disculparme, alcaldesa, porque antes estaba vostede falando directamente comigo, a actitude do voceiro do Partido Popular non me permitiu atender ao que vostede me estaba a decir, así que lle pido disculpas. As mocións que se presentan aquí van todas na mesma dirección, expresadas dun xeito ou doutro. A nosa posición, a posición do Partido Socialista é clara, non a guerra. En ningún momento dixemos, se así lle pareceu o Bloque Nacionalista Galego, que non estábamos dicindo que alguén se estaba a defender, non estamos a decir eso, estamos a decir que a OTAN é unha organización que trata da defensa, non? Para iso creouse dos estados que forma parte, e que creemos e opinamos que hai que avanzar na soberanía da defensa europea para poder salir da OTAN, no? Pero que nestes intres non é posible. Como a moción do BNG sí que fai referencia explícita a reclamar a saída do Estado español da OTAN, pois ímonos a abster, non o fai explícitamente. Nos imos a abster por esa razón, pola razón de que consideramos que para poder salir da OTAN, paso previo é preciso avanzar
nunha soberanía de defensa da Unión Europea da que formamos parte. E agradecer tamén o apoio do Partido Popular á moción que presentamos. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Ávila. Ben, a postura do portavoz do Partido Popular é increíble. Nos vamos incluso con unha idea moi pouco democrática do que eles exercitan neste pleno municipal. Pensamos dende o BNG que non se pode mirar cara a outro lado cando hai persoas despedazadas polas bombas a diario en todos estes países. Cada vez é máis extenso a zona de Oriente Medio onde se está invadindo e acosando a toda a poboación civil sin exclusión de idade, de xénero, de ningún tipo. Con respecto... un momentiño, estamos a acabar e finalizar o pleno, si que rogaría estar un momentiño en silencio para poder rematar tranquilamente. Gracias. E pensamos, ademais, que tampouco se pode estar nunha organización como é a OTAN que lonxe de estar defendendo ningún posicionamento o que está sendo utilizado para atacar con intencións claras de usurpar os recursos de outros países non está justificado para defender posicionamento ningún de paz nin de do orden actual. E máis, todos os investimentos que se fan en defensa conlevan non investir socialmente, en ter desatendidos os servizos públicos e en non poderse ocupar das necesidades e problemas que en realidade ten toda a nosa veciñanza. E iso é algo que nos afecta directamente, señor Francisco Jesús. Non é algo que pase a 20.000 kilómetros, non. É algo que esas situacións de guerra nos están afectando directamente a nosa veciñanza. Moitas grazas. Pasamos a votación. Primeiro vamos a votar a moción de Manuel Ucha sobre a escalada militar en Palestina. Votos a favor? Abstencións? Sí, votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Temos que volver a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Voto de calidad queda rexeitada. Pasamos ao seguinte, que é a nona guerra contra a escalada bélica no Oriente Medio. Votos a favor? Abstencións? A ver. Votos a favor de nona guerra contra a escalada bélica en Oriente Medio con tareas en común. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Para un segundo. Sí. Estamos con la moción de Manuel Ucha en defensa por la paz, en nona guerra, a escalada bélica en Medio Oriente. Sí. Vale, el punto 13. Sí. Vale, a favor bloque, PSOE e Manuel Ucha. Sí. Abstencións? No hai. Votos en contra? Como hai empate, volvemos a votar. Votos a favor? Abstencións? Sí. Abstencións? Votos en contra? Pasamos á votación a moción do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? E pasamos a votación da moción do Partido Socialista. Votos a favor? Abstencións? Sí, perdón. A favor, 9 máis 2, 11. Abstencións? Manuel Ucha. E votos en contra? 6. Pasamos ao punto 17, dación de conta dos decretos ditados no período comprendido entre o 16 de febreiro ao 15 de marzo, dación de conta da remisión do plan de orzamento a medio prazo 2027-2029 ao Ministerio e
dación de conta da remisión de información relativa ao período medio de pago e morosidade correspondentes ao ano 25 ao Ministerio de Facenda e dación de conta da remisión trimestral da execución orzamentaria correspondente ao ano 2025 ao Ministerio de Facenda. E como xa pasamos das 12 da noite, se levanta a sesión. Moitas gracias.